Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas, benvidos ao Baleiro Perfecto, ese fantástico lugar onde mesturamos fantasía. Dito isto, é ciencia ficción. E hoxe, máis que nada, tiraremos pola ciencia ficción como logo veredes e como sabedes os que sabedes ler. Xa sabedes como va isto, este programa non é nada novo porque estamos xa no número 33, que se di tamén pronto, e temos os invitados de luxo, que non son invitados porque son da familia en realidade, que son, empezamos por Guillermo Rodicio, compañeiro. Que tal, Charlie? Que tal? Bo día. Estás ben? Estás a gusto? Home, ben non. Como seguramente se nota da miña voz, ben non estou. Supoño que estou oprimido polas máquinas xa, só que non o noto. Deben ser os nanorobots no sangue ou algún rollo así. Desde que Coruña foi elexida como sede para este tema da inteligencia artificial, sodes outros, sodes outra cidade. Sí, sí. Foi sair a movida e eu noto que toda a cidade xa é lixeiramente distópica, sabes? Hai algo de Cyberpunk. Pode ser a primeira vez, e non o digo de broma, que sexa o programa que máis protestado un feito de actualidade, porque que me soe a min así de... Eu creo que con moita diferencia o programa máis apegado á actualidade que fixemos nunca, vaya. Estamos evolucionando, pode ser isto un magazín xa, pode ser este programa de Roberto Vilar das tardes da Televisión de Galicia. Non sei, creo que o seguinte será de piratas, ten que pasar algo relacionado con piratas esta semana para que coincida, ¿no? Bueno, pode ser. Empezamos a forzar os acontecimientos mundiais. Estamos forzando. Isto é como cando poñan a Chanquete se muere en el próximo capítulo, ¿no? Unha revista así a toda plana, tal. Nos falando do seguinte programa. Non, antes temos que presentar a Alba Rozas, compañeira, que tal? Tal. Por que saudaches a Guillermo primeiro? Que mal me parece. Rompín a temática temporal. Viches como ninguén... Non houve ningún problema, non rompeu o espazo-tempo neste... Eu sentime rarísimo tamén. Ninguén protestou. Estaba sucio, non? Por un momento foi non, gripei eu. Vou recoñecer que a verdade fallou a min a miña inteligencia, eu son unha inteligencia artificial tamén, tive un fallo no sistema de programación. Non... E que ademais estaba preparada para saudar xa pensando dicirche onde estou. E foi como Guillermo, Decepcionando a Alba dende o minuto 1, Dende o minuto 1, increíble, va. Teño unha capacidade. Joder. Da hostia. Xa tiña todo pensado e calculado e agora desubiquei por completo. Perdón, oye, Alba, ¿dónde estás? Estás en Salamanca, creo que Estou en Salamanca. Ok. Estás rematando aí o ano, non? Rematando o ano, acabamos de rematar hoxe, fixen hoxe o último exame, eu non, fixeron os alumnos, e nada, ata o ano que ven. Xa nos despedimos. É boa cousa, non hai problema. Sí. Hai que ir acabando. Bueno, pois eu nada, eu sigo aquí tamén, estou aquí, estamos aquí todos reunidos e tal, e diredes, falta Darío? Sí, pois sí, falta Darío, non? Tamén tivo aí que afrontar esas viaxes de avión sen avión, de xente atrapada en Londres. Era en Londres, non? O aeroporto, quero dicir, isto sí que é o mellor patino. Vale, e logo, pois Pablo segue nese limbo, mundo laboral que é, algún día esperamos recuperalo. Pero bueno, de momento somos o trío Ternura, referencia oculta a Cidade de Deus ou non tan oculta. Que o de trío Ternura? O sea, é unha referencia real, porque me encantaría me encantaría que fose unha cosa original para referirse a nos tres. No, é real. Siento decir que esta é real, o trío Ternura, que eran... Era o príncipe da película. Supoño que veste Cidade de Deus, o príncipe da película. Era un dos irmãos maiores, o sea, a historia é de Buscapé, non? Pois era o irmão de Buscapé máis outros dous que facían ali o mal pola favela. Veña, non perdamos o tempo, que senón me lío aquí como un can. Intro feita, imos poñer unha cita como sempre,
sobre o tema de que vai este programa e xa logo pois contamos as nosas primeiras veces. Estou impresionado. Cantas preguntas fan falta normalmente para pillalos? Non o entendo, Tyrell. Cantas preguntas? 20, 30, depende de cada caso. Con Rachel fixaronlle falta máis de 100. Ela non o sabe. Empeza a sospeitalo, creo. Sospeitalo. Como pode non saber o que é? O comercio. Esa é a meta en Tyre. Mais humanos cos humanos é o noso lema. Rachel é un experimento, só iso. Empezamos a percibir neles unha obsesión extraña. Despois de todo non teñen experiencia emocional. Só teñen uns anos para almacenar as experiencias que vostede e eu damos por supostas. Se lles regalamos un pasado, creámoslles un apoio para as súas emocións e, polo tanto, podémolos controlar mellor. Lembranzas. Está falando de lembranzas. Efectivamente, imos falar de intelixencias artificiais, IA ou AI, depende da lingua, non, na que estés pronunciando estas siglas. Creo que é un tema bonito. Está mal que o digamos aquí, non? Pero buscamos a actualidade, atopounos, pero un tema chulo que ademais creo que é interesante diferencialo dos robots, non? Como tal, do que xa tivemos un programa de robots, pero é certo que a inteligencia artificial sí que creo que pagaba a pena ter pois unha historia aparte polas referencias, cantidade enorme que hai na ciencia ficción, porque non mesmo, podría ser na fantasía tamén, pero creo que centramos moito na ciencia ficción e vamos alá. Por vez primeira, Alba Rozas, eso sí, vouche dar a palabra para que nos contes ti esas primeiras veces con inteligencias artificiais. Pois agora casi prefería ir de segunda. A ver, eu o primeiro que pensei, cando pensei en inteligencia artificial por vez primeira, porque eu son doutra era e doutra xeración distinta a vosa. Joder. Pensei cando... É broma. Alba que viviu na época soviética ou algo así, sabes? Son unha cousa. A ver, é que estiven pensando, así de primeiras experiencias, cando chamas por teléfono e che responde unha máquina / inteligencia artificial para facer diversos trámites e non Pulse che entende 3. nada. Sí, o típico de e agora diga os números do seu DNI, vas do en un e ao final non che entende nada ou da igual, nome, apelido, o que sexa e non che entende, chega un punto no que non entende e hai que volver comezar e así en bucle todo o tempo, ou senón tamén cando pos o tontón, eso xa é Hostia, o tontón. outro Ostra, mundo. buah, Cando que había boa. tontón, non? Como puro tontón, o sea, marca mierda, sí. Bueno, o Sí que tontón, seguirá o existindo Tontón como marca. Sí. sí que existe, sí. Ostras, Pois iso foi o primeiro que pensei de aquel día que puxemos o tontón para ir tocar a non sei onde e a pouco máis acabamos no medio non sei, dunha lagoa. Xire sí, agora mesmo a dereita. Sí, A ou dereita nun está o coto de mar, caza. dame igual. Sí, ou nun coto de caza ou propiedades privadas, este tipo de aventuras. Entón, eu creo que esas son as primeiras experiencias coa inteligencia artificial que eu diría. Bonita. Traumáticas, ¿no? Bonitas e traumáticas, Sí, non? sí, Porque sí. eu creo que pode ser unha das cousas que máis detesto do mundo, que falar con robots a través sí. do móvil, o sea, asegurovos que me pon moi nervioso, e sobre todo cando non lo he entendido. Repito outra. É que xa non me gusta moito falar por teléfono. Sí, é como xusto. unha cousa Xusto. que xa me dá como un pouco de sempre preguiza, non intento non coller. E encima Sí, facelo sí. coa máquina é como a peor versión posible desa experiencia. Sí, ademais eu intento sempre como forzar o tema de que me acaba saindo para que me saia un locutor, non? Unha persoa, e o rollo de se quere falar tal tema automatizado, non? De dar a lectura do contador ou dar este tipo de cuestións, pero tes algunha dúbida e di, cal é o motivo da súa chamada? Problema coa factura. Quere revisar su factura? No, quero falar porque teño un problema con a mierda aquí, tío. Terribles inteligencias artificiais. Estas son Skynet real, son os de Naturgy, as de R, sen dúbida. Skynet. Skynet Naturgy. Rodicio, compañeiro, Tique, como foi esas experiencias? A ver, eu sei que aquí normalmente contamos as primeiras experiencias, pero vou invertir totalmente e vou contar a última experiencia que eu tive cunha
Adiante. inteligencia artificial e ni sequera é real. E ni sequera é real, é unha percepción persoal de que ter unha, o sea, non houve unha relación como tal. Pero ven a Moi ben. conto, claro. Isto é excusatio por se a historia é unha Vas mierda, que fago contar ao o que che principio. parece. Sí, vou contar o que me pasou o luns porque, vamos, foi horrible. Eu son un dos afectados pola nevarada en Londres. Tiña que voar dende Londres a Santiago o domingo a noite e xusto estábamos xa dentro do avión cando empezou a nevar. Ao principio, ai, que bonito, mira, está nevando, pero que vai, non sei que, sabes? E de repente estivemos 3 horas metidos no avión e despois nos xeron, no, ao final non se pode sair, así que ala para o aeroporto. E estivemos ali, pois iso, 24 horas tirados, un caos. E nesa experiencia hai certa sensación de ter unha relación coa inteligencia artificial porque cando estás no aeroporto toda a información relevante chega a través de pantallas que son totalmente o sea, obtusas, non? Como danche un dato así que ademais vai como en letras moi lentiñas como para putearte e ningunha persoa pode arranxarte nada. Cando intentas preguntar ás persoas todas se remiten ás pantallas, as persoas coas que falas tampouco parecen saber moi ben de onde ven a información das pantallas. É como se houvese un ordenador que xestiona todo o asunto e todos somos súbditos dese ordenador máxico que manexa as pantalliñas do avión, o sea, do aeroporto, co que non te podes relacionar, nin pedirlle explicacións, nin nada. É como se fose o reality de Gran Hermano dentro do aeroporto. E esa, en realidade, sí, se o pensas, é como ter unha relación con unha inteligencia artificial porque nin sequera os empregados do avión do aeroporto están en mellor situación que a ti. Están igual de oprimidos pola inteligencia artificial das pantalliñas, tío. Bastante demencial. En plan, no, é que desespera, é que é desesperante. Eu recoñezo que o dos aeroportos, como antes de falar de entrar no podcast, falábamos disto, o desesperante que pode chegar a ser. Non, é que non falamos, hostia, falei de aeroportos, pero noutra historia, non falei con vos. Pero sí, estou me mesturando a miña cabeza, perdón, son os fallos do sistema. É desesperante. Ás veces os non aeroportos estás pasando o test de Turing, Charlie. non estou pasando. Pode ser desesperante. O tema dos aeroportos, como ti pilles un mal día, podes estar totalmente vendido cara a brutal neutralidade coa que pode chegar a atender unha persoa detrás dun mostrador, en plan, eu entendo que sí, pero é que un rollo de está atrasado tal ou, pero cando sae, no, está diado tal, estás ali como 10 horas sen saber nada do que pode pasar, do que non, de que sí, da igual. En plan, e ademais é que esas mesmas persoas que supostamente, joder, son coas que ti te estás relacionando a nivel profesional, son igual de, sabes, miran para as pantallas coa mesma sensación de mirar para o, sabes, de mirar para o ceo a ver se Torte manda unha axudiña, porque é como, no, mira nas pantallas, eu non che podo resolver nada. Cando saias a ir nas pantallas, eu como, joder, tía. Mira, vou oráculo de Delfos a que me diga as cousas, sabes, unha cousa. Totalmente sensación de IA, tío. Pois claro, eu de IA, se faláramos de inteligencia artificiais, claro, prestaríame a falar probablemente de algún videoxogo, non? Sería esa primeira vez que eu realmente teño constancia de como cando eu intentaba forzar os videoxogos, non? De decir ata que punto este inimigo que fará, non? Falo de Metal Gear Solid, non? Cando deixabas unha caixa e a topaba, cando deixabas unha revista e a buscabas interactuar, non? De ata que punto o inimigo pode reaccionar ou como se comporta se eu dou voltas alrededor dunha columna, el vai xirar pola outra, vai me intentar. Ese tipo de cuestión sí que me lembro de tocaras un videoxogo. Ora ben, hasta aquí o prólogo. A mellor experiencia con inteligencia artificial que vi na miña vida foi a primeira conversa da miña nai con Amazon, con Alexa. Cando lle pusemos un Echo Dot na cociña. E foi unha cousa maravillosa, non? Porque miña nai tiña unha radio ali na cociña, unha radio típica tal, e cambiámola por isto. E dende aquela habitualmente a miña nai dalle os bons días a Alexa, non? Eu estou convencido de que ese pequeno movimento, ese pequeno gran movimento está impedindo a revolución das máquinas, non? De que esa é a última defensa que nos queda, non? De que miña nai ese saúdo, non? De bons días Alexa, que lle dá,
está impedindo realmente de que a máquina diga a humanidade merece palmar aquí agora. O sea, temos que destruíla xa porque isto é unha miseria. Pero esa bondade de miña nai de tratarla con respecto absoluto e necesario é o que está impedindo que Alexa pois decida non destruirnos a todos. Teño esa esperanza. Dilo pola túa mai, pero en realidad tamén pode ser un rollo xeracional, sabes? En plan, hai un punto onde van morrer as últimas persoas que a saudan a Alexa pola mañá. Aí acabará, non? É como, no, acabousenos a xogada. Todos os demais estamos claramente condenados. Sí, sí. Total, absolutamente, ¿no? Entón, gardo esperanza de que isto non suceda, de que de algún xeito herdemos como o de darlle o botón de perdidos, non? De meter a conta atrás. Pois alguén herde ese tipo de ritos, non? De seguir saludando a Alexa, de que alguén non apague esa pequena lapa que nos mantén con vida, non cabrear en exceso, non? A Alexa, non? Espero que así sexa, non? A última gran lección dos baby boomers. Ese... Non fagades a terceira guerra mundial e saudade as máquinas, por favor. Claro, ¿no? Claro, sí. En fin, esa é unha das primeiras, non? O que podo contar de inteligencias artificiais. Entón, nada, eu creo que podemos pasar a definir a movida, co cal, pois, poñemos aquí o típica musiquiña, non, de trompetas que hai que entrar para entrar nesta sección. Escoitadas as trompetas, pois imos a definir a movida. Alba, tes a honra e a obrigación, porque, bueno, en realidad é que sempre xa metemos a ti que ha de definir isto, empezar ti. A min non me importa. Bueno. Pois a ver, a definición que vou presentar hoxe saquei dun artigo en Torra sobre intelixencia artificial. Chamoume a atención porque Torra é doutor en informática pola Universidade Politécnica de Cataluña, tamén é investigador científico do Instituto de Investigación en Intelixencia Artificial, do CSIC, que eu non sabía que había. Entón, pois, decidín mergullarme no artigo deste señor. Aí contanos que a intelixencia artificial pois é unha das ramas da informática con fortes raíces noutras áreas como a lóxica e as ciencias cognitivas, e que existen moitas definicións do que é a intelixencia artificial. Non obstante, todas elas coinciden na necesidade de validar o traballo mediante programas. E as definicións difiren nas características ou propiedades que estes programas deben satisfacer. A intelixencia artificial nace realmente nunha reunión que se celebra no verán de 1956 en Dartmouth, en Estados Unidos, na que participaron os principais investigadores da área, McCarthy, Minsky, Rochester, Shannon, 4 fulanos, basicamente. E parece ser que o nome se lle debe a McCarthy. E esta sería a primeira definición de intelixencia artificial. Unha máquina que se comporta de maneira que, se este mesmo comportamento o realizase un ser humano, consideraríamos a ese ser humano intelixente. E outras definicións que non se basean explícitamente no comportamento humano como tal son as seguintes. Actuar como as persoas. Aquí habería unha diferencia entre comportarse e actuar, non? Creo que no sentido de reaccionar. E esta definición tamén é a de McCarthy, onde o modelo a seguir para a avaliación dos programas corresponde á actuación humana. Aquí entraría o test de Turing, que tamén utiliza este punto de vista. E o sistema ELIZA, que é un bot, non sei por que xen bot, da igual. Un bot conversacional e outro exemplo. Perdón, sí, unha bota, pensei unha bota, non? Perdón, Alba, perdón. Sí. Como as persoas, de xeito que o importante é como realiza o razoamento e non o resultado, e a ciencia cognitiva é a que usa este punto de vista. Despois temos razoar racionalmente, partese da premisa de que existe unha forma racional de razoar, e a lóxica permite a formalización do razoamento neste caso. Despois temos actuar racionalmente, e o obxectivo son tamén resultados, avaliados de forma obxectiva. Por exemplo, o obxectivo dun programa nun xogo como xadrez é gañar.
como se consiga gañar xa non interesa tanto. E ademais hai outra clasificación da intelixencia artificial dependendo dos obxectivos finais da investigación. E aquí hai unha diverxencia entre intelixencia artificial forte e intelixencia artificial feble. No caso da primeira, considérase que un ordenador pode ter unha mente e uns estados mentais, e que un día será posible construir un con todas as capacidades da mente humana. Isto é o que normalmente aparece no cine e na literatura. Na miña opinión, non sei vos que pensades. Non o sei, O que temos na eu creo que en moitas pelis o que está latente é isto, que no fondo que se comportan como ser humanos ou incluso como seres humanos mellorados, quizáis. Despois, no caso da segunda, o da inteligencia artificial feble, que é un pouco a predominante, considérase que os ordenadores só poden simular que razoan e só poden actuar de forma intelixente. Polo tanto, nunca será posible construir ordenadores conscientes. A cuestión é se hai consciencia por parte da máquina ou non a hai. E os programas son simulacións de procesos cognitivos, pero non procesos cognitivos que imperan na realidade, polo que eu entendín lendo o artigo. É interesante esta Sí. distinción Sei e que en opinades xeral vos. toda a cuestión da definición, porque pon de manifesto unha cosa que xa falamos no programa dos robots, non? Que é moi difícil definir un robot, diferencialo de simplemente unha máquina que fai cousas, sabes? Diferenciar a idea de robot da túa cortadora de céspede en realidade é complicado. E aquí temos o mesmo problema, non? Cal é a diferencia entre unha máquina que é capaz de efectuar unha tarefa moi ben e simplemente unha calculadora, non? O sea, onde está a liña para o que chamaríamos inteligencia artificial respecto de calquera outra máquina? E non está claro. E moitas veces o que fan ese tipo de máquinas son procesos que o exemplo do xadrez pareceme moi interesante neste sentido, non? Son máquinas que semellan procesos que facemos os humanos, pero fan dunha maneira tan radicalmente distinta que en realidade non están imitando para nada ao humano, simplemente chegan aos obxectivos por vías distintas, non? E o xadrez está moi claro, que dicir, as inteligencias artificiais de xadrez non intentan imitar os mellores xogadores do mundo e facelo como moi mellor que eles, senón que deciden que a mellor vía para gañar o xadrez é calcular a 50 xogadas vista e volver para atrás, pero ningunha persoa fai eso. Nós non xogamos ao xadrez con ese proceso mental. E en ese sentido, esta diferenciación que faz entre IA forte e feble, eu creo que é realmente onde está a cousa máis interesante de cando nas obras de ficción se trata coa inteligencia artificial, porque cando as máquinas resultan problemáticas é realmente cando non son humanos ou cando non pensan como seres humanos. O problema nunca é que ti teñas máquinas que son totalmente indistinguibles das persoas, porque en realidad eso non nos resultaría tan problemático, ¿no? O sea, simplemente pues descubrir, no, é como se mañá descubrimos que todas as persoas que viven en Chile en realidad son robots, pues é como, pues vale, sabes? Non sei, non sería... O problema é que son cousas intelixentes que difiren na maneira en que ven o mundo respecto de nós, pero teñen capacidade de ser intelixentes abondo, non? E moitas veces chegan a conclusións raras ou deciden que teñen que matar a metade da humanidade porque non son persoas humanas, sabes? Chegan a procesos cognitivos diferentes. Sí, Claro, e aparte, a ver, eu creo que o conflito prodúcese cando a consciencia de alguna maneira supera a humana ou nalgún sentido ou contravén a humana, porque se temos unha inteligencia artificial que pensa, non sei, pois o mellor, non sei como explicalo, que manifesta algún tipo de consciencia, pero non entra en conflicto ca humana, pois porque non entra en conflicto ca humana, porque imaginade que é unha máquina que só lle interesa xogar o parchís. Pois tampouco traría... Claro, que é un exemplo absurdo, pero... No, pero si hai premisas de ciencia artificial por aí. GER, no fondo, non ten ningún conflicto cos humanos, non? Por exemplo. Claro, pero entón aí non é problemática. Ou é problemática cando xa entramos co xogo este de Prometeo, de o creador, o creado que desafía o creador, etc. É que eu creo que é interesante, non? O que falamos aquí, que se podría aplicar tamén, que xa falamos disto, non? Dos procesos de
imaginar outras vidas, neste caso outras inteligencias, e tendemos sempre a humanizalas. É dicir, que para que pensamos que unha inteligencia artificial, cando adquire conciencia ou se adquire, ten que ser unha conciencia humana, non? Por exemplo, o bonito da ciencia ficción ou da fantasía que permite imaginar cousas que realmente non o son, non? Inda que logo atribuían. Por exemplo, Solaris, non? Quero dicir, chegou a unha conclusión en Solaris de que nunca entenderían o que era. Vale, era un ser vivo, entendían que sí, que había unha entidade, que unha entelequia, non? Pero non éramos quen de comprendela e probablemente nunca seríamos, non? A súa maneira de relacionarse con nós, nin con nada, nin consigo mesmo. E pode que unha inteligencia artificial, nese sentido, se afondáramos na idea, era que o mellor tampouco. Quero dicir, nós tendemos a humanizala de, no, xa pode falar e pode ter unha conversa contigo, ou pode obrar, pode tomar decisións, pero que o mellor, falo de inteligencia, falo de forma de vida, o mellor non toma decisións tampouco, quero dicir, hai formas de vida que non toman decisións, non? É puro instinto ou cosas así. Entón non sabería decir, ou creo que é interesante que falábamos iso entón, de non sobre as inteligencias artificiais como pura inteligencia humana evolucionada ou parecida ou semellante ou tal, porque creo que lle restaría originalidade ao concepto dentro da ficción, falo, sempre. Pero creo que un punto interesante, vaya, o tema de sempre tender a humanizar, non? Sí, e dende un punto de vista filosófico tamén plantea que en realidade quizáis non somos capaces, non? Como exacto. Se nos creásemos unha incluso que chegase a ter máis capacidade que os seres humanos, non? Pero sempre sería unha creación humana no sentido de que sería unha ferramenta e está ata certo punto limitada polos nosos procesos mentais que son capaces de imaginala. En ese sentido, de novo, o exemplo do xadrez que me parece moi bo, porque nós non somos quen de crear unha persoa que xoga o xadrez, pero sí somos quen de crear unha máquina que crea uns procesos matemáticos tan refinados que pode resolver esos problemas con moitísima capacidade. Se esa máquina hipotéticamente alcanzase algo parecido á consciencia, tería por natureza o híbris de ser unha ferramenta nosa que chega a ser outra cousa, non? Pero nunca podería ser o mesmo ca nós porque nós non somos capaces de replicarnos. É que é un exemplo boísimo, o do xadrez, sí. porque como Stockfish e como funcionan, é que non xogan como un xogador. Esa é a clave das máquinas, en plan, e cando estás vendo unha partida de xadrez, os comentaristas din, parece unha tontería isto, este símil, non? Pero é que xoga, parece unha máquina, non? Magnus Carlsen así. Porque é verdade, claro, é que as máquinas non xogan como humanos, nin os humanos xogamos como máquinas, non? Entramos noutro terreo. E creo que os exemplos de Stockfish ou cousas así demostran moi ben IAs super refinadas, pero falo de refinación extrema, pero o que les fan no xadrez non ten nada que ver co que fai Magnus Carlsen. Non é só contar infinitamente ou ver posibilidades, porcentaxes e coñecer, non? Educarse. Ademais, estas partidas, estas máquinas xogan, non? Contra si mesmas ou contra outras para adestrar. Utilizan o termo adestrar. Que aquí hai un punto interesante, sen querer facer o programa inteiro sobre o xadrez, non? Pero hai un punto interesante en particular do xadrez, porque polo visto hai xa unha nova xeración de axadrecistas profesionais que adestran só con IAs, que non adestran xogando contra xogadores humanos, e é que outros xogadores profesionais empezan a ver como patróns de comportamento nestes xogadores extrañísimos. Sí, que toman algunhas decisións moi raras, e non é porque alcancen a capacidade computacional das máquinas, pero sí que hai como unha especie de aprendizaxe inverso a base de ver algúns patróns das máquinas que ti aprendes de maneira, bueno, pues cos nosos procesos cognitivos neuronais, non? É que así se descubriu o tipo facendo trampas, non? Quero dicir, o tipo facendo trampas descubriuse en plan de que non podía ser. En plan... non. Pero non digo de facer trampas, senón de que se ti, en vez de estudar os grandes mestres humanos do xadrez para aprender a xogar o xadrez, aprendes vía máquina, pois vas a xogar máis parecido ás máquinas, sabes? Que aos propios humanos, sí. Claro, eso é como o seguinte xiro loco de que nós acabaremos aprendendo nos das máquinas e parecéndonos a elas por esa vía. Moi interesante, moi melón o sea, moi interesante a hora de definir isto por onde tiran, non? Falando de IAs, non? Por non centrar só no xadrez, tamén podemos falar, non, desas que aparecen no cinema na literatura, como opcións de creadores de texto, non? E todas estas cousas. É moi loco.
Sí, sí, ese é moi loco, porque eu cando estiven buscando da definición de intelixencias artificiais, busquei tamén intelixencias artificiais no cine, e aparecíanche todos os efectos especiais que se poden facer a través de intelixencias artificiais, de CGI, este tipo de cousas. O sea, é flipante, non? Que xa non che poñen películas nas que aparecen intelixencias artificiais, que era o que eu estaba buscando, senón pois iso, todo o que se pode facer con todos estes avances tecnolóxicos e despois na literatura tamén todo o que se pode crear a nivel textual. Non sei se vos pensades, unha intelixencia artificial podería crear unha obra literaria. Es un debate moi interesante, moi bonito, non? Que se está dando estes días, que mira, tamén a actualidade neste sentido. Cantas ferramentas saíron nos últimos meses, non? De ti lle metes unha descripción e crea unha imaxe, non? E algunhas son auténticas curiosidades dende logo, non? E entra dentro a tolemia este de debate de é arte, non é arte, porque hai intencionalidade, non hai, a máquina ten, é a hostia, o sea, están mellorando ademais a un nivel bestial. E outro día, por exemplo, vin un chío dun tipo de, non me acordo exactamente como era, pero viña a dicir que o tipo inventaba unha película, non? Estaba, oye, o mellor non a coñecedes, pero esta película de ciencia ficción Sí. no, era como se fose unha peli esquecida Sí, de Scorsese, non? Exacto, no, bueno, ese é Sí, unha, sí. ese é da Scorsese que é mítico de Sí, tal, sí, non, sí. pero este creara como de Artifact, creo que se chamaba, entón vai poñendo imaxes, e el vai creando un argumento, non? E eu isto, evidentemente, te crearía unha descripción e iba sacando as imaxes. É moi simpático porque chega a ser un grado hiperrealista real, o sea, hiperrealista moi verídico, non? Pues pode que exista isto, pero claro, non existe, pero realmente estás creando algo a través disto, non? É moi interesante. E logo, bueno, as imitacións de voces, os deepfakes estes, non? Que funcionan a través de... é bestial, hai un pozo real e absoluto sen fondo onde podemos chegar. Eu teño moita curiosidade por saber como isto vai afectar nos próximos 20-25 anos a creación artística en xeral. No, é que... A ver, eu... Bueno, non me teño que esconder nem nada. E ademais fixemos un directo en Twitch Sí, empregando Midjourney, porque a inteligencia artificial de Midjourney xa levo uns meseciños empregando para sacar imaxes para os artigos que publicamos na revista, na que cheira papá. Por dúas razóns fundamentalmente. Primeiro, porque permite facer imaxes moito máis personalizadas, non sendo boísimas en moitos casos, sí que permite que sexa pois unha imaxe que ten certa relación co que vai o artigo, que a veces son cousas moi abstractas ou moi concretas, que non atopas imaxes boas de stock en internet libre de dereitos, non? Entón, por esa vía permite ter algo como moi personalizado. E logo, e isto por pura comodidade, pero logo a base de empregalo, tamén te vas decatando de que, efectivamente, a pesar de que é unha inteligencia artificial, é claramente aínda unha ferramenta, que é moi dependente de como ti lle falas, de que inputs ti lle pos. É dicir, ti aprendes a manexala, é como se fose unha especie de editor de texto, o sea, editor de imaxes, como unha especie de Photoshop, pero coa que directamente propóslle ti a imaxe inicial, e despois podes ir maqueando a pouco a base de darlle como pequenas instruccións que en vez de ser como de interfaz de Photoshop son textuais. E, joder, canto máis a usas, menos parece loca, no sentido de que, o sea, sigue sendo maravilloso, non? É como que lle pos unha cousa e é capaz de crear unha imaxe completamente nova, non? Pero sigue, o sea, canto máis a usas, máis te decatas pues, de que é unha ferramenta, simplemente é unha ferramenta que ti aprendes a empregar e vas sendo mellor. E ves peña que usa o Midjourney moito mellor que a ti, que saca moito mellores imaxes. É que hai outro día li un artigo, non, destes random, tampouco non sei nin onde nin como, fonte Facebook, e falaba de profesións de futuro, non? E unha delas figuraba de tipo que se lle dea ben decirlle así o que teñen que facer. Sí, en plan, non? Que ti o mellor, ti tes o de sempre, ti tes unha ferramenta moi sinxela e ti fas unha cousa e outro tipo fai algo mellor con ela. Pois con as profesións de futuro podería ser isto, traballar a través de IAs e ser o director desa IA, non? Desa ferramenta con, pois non sei, X descripcións que ti das susto no punto para que esa faga tal cousa, pois sería unha das profesións tal, e non o vexo excesivamente tolo. A imaxe corporativa, por exemplo, eso, pensamos no tipo de imaxes que se xeran para unha revista ou no tipo de imaxes que se xeran para unha determinada marca. Ao final,
acabarían sendo como moi dependentes da maneira que ten de falar ou da maneira que ten de articular discurso unha persoa en concreto, sabes? Porque, ao final, a máquina só responde ante esa maneira de falar ou desa maneira de crear inputs. Bueno, Que se te convertes nun domador, non? O Sí, se che é unha fai cousa caso así. o adestrador, non? Ou algo así que só che fai caso a ti, non? Por exemplo, un lobo, non? Se o pillas na natureza, quero dicir, fais amigo dun a outro mórdelle, pero a ti entende, considera un membro, non? Sí, de verdade que dá esa sensación, Se a usas, joder, xa che digo que levo usando ahora xa un tempiño, a verdade que a veces usala simplemente por ocio, por ver, o sea, se ocurre como un concepto loco e a ver como pensaría. Sí. E tes esa sensación de estar como domando, aprendendo como se move, como está guai. A ver, que tampouco é isto, non quero que sexa esta parte simplemente como unha loa deste tipo de imaxe, deste tipo de ferramentas, porque entendo que teñen problemas. Fundamentalmente o problema é que é certo que a máquina crea imaxes novas, pero é totalmente dependente do que lle ti alimentas, e basicamente son imaxes creadas por humanos. Entón, Total. É dun contexto social e tecnolóxico que nós temos, non? Que levamos até ese punto. O tema de quero que me fagas unha imaxe renacentista está copiando. O sea, hai unha parte de... Exacto. Sí, de porque baseamento. a veces moitas veces dille eso, mira, quero que me fagas o estilo de Dalí, sabes? En plan, Sí. que, bueno, que non está exenta de cousas problemáticas este asunto. Exacto. Bueno, vou poñer, xa que estamos así abrindo melóns, vou poñer aquí a outra melodía do programa. Para afondar directamente no pozo, non? Alba, creo que, bueno, neste caso no pozo é un pouco variado, imos ir introducindo algunhas obras, imos intentar ir fiando, pero vaya, aquí creo que como había obras moi concretas que pagaba a pena comentar, tamén asimos pois analizar así, sen máis, non dicimos o nome pa diante, Alba. Este é o estilo do trío Ternura. O trío Ternura, it's working, ok, non? It's working. E agora, damos a palabra a Alba, que anotou o seguinte: Odisea no espazo, explica de vos esta que eu non a vi. Joder, Alba, pensei que non... Como podes abrir unha editora de ciencia ficción e fantasía e admitir en público que non biches Odisea no espacio? Mira, vou contar unha cousa aquí en privado. Vou contar unha cousa, pero isto en privado porque estamos os tres. Eu montei a editora con 3 obras que non lin e unha que non escribín. Así que todo é posible. Todo Mira, pareceme ben porque eso explicaría moitas outras cousas de moitas outras editoriais, non? Entón creo que no fondo pecha o meu círculo sobre as explicacións que podemos entender do que pasa no mundo. Claro. Pero isto non isto só o conto aquí, A mí Pero é unha transparencia que, ademais, no sistema literario galego é a primeira vez que alguén é tan transparente. No, pero completamente. Monteina con 3 obras que fundas que conseguín os dereitos, 3 obras que non lin que me recomendaron. Evidentemente, xente que entende. Estabas asesorada, é certo. Claro. Consello de sabios. Exactamente. E cunha que non escribín que ainda estou en proceso. Así que... Bueno, Odisea no espazo 2001, Rodicio, apabullante como mínimo, o que se pode dicir aquí. Claro, que de Odisea no espazo poderíamos falar de tantas cousas. É unha peli que é interesante como a 15 niveis distintos por 15 razóns distintas, non? Pero falando en particular do tema da IA, quizás un pouco máis nivel narratolóxico, que adoita ser o que nos interesa máis a nós aquí no Baleiro, a cousa que a mí me parece máis guai da peli de Kubrick é que colle o tropo da IA que se volve mala, da IA que se revolve contra os humanos, pero en vez de convertirse nun rollo distópico ou nun rollo de política mundial, que eu penso que é o máis habitual, ou era o máis habitual nese momento, convirte a historia da máquina que se volve mala, da IA que se volve mala, nunha especie de conto de terror de casa embruxada, onde a casa é a nave, non? Que era un pouco unha tendencia que pasaba en varias destas obras de ficción dos 80, que collían tropos típicos e os levaban ao íntimo e a unha cousa como de terror clásico. Penso que xa falamos desto tamén, por exemplo, falando de Alien, que no fondo era eso, que era convertir a idea do alienígena malo no tren da bruxa, non? E o HAL 5000 ou 3000, cal era, Charlie? O HAL... HAL 9000. Bueno, HAL 9000. Convirtes eso nunha especie de como de casa do terror, onde en vez de estar poseída por un demonio, está poseída por unha IA que te vai puteando, non? E
E esta revisión do tropo da IA como unha cousa íntima, como unha cousa de casa, por decirlo así, penso que foi recollida por moitos autores e por moitas obras posteriormente e ten dado resultados moi interesantes. Por exemplo, pensaba ahora, pensando en Odisea no Espacio, pensaba no robot de Portal, creo que se chama Mother, non? Madre, sí. Madre, sí. E que basicamente é o mesmo modelo, non? Como que che vai poñendo puzlecitos nun entorno pechado onde ti tes que resolvelos e esa inteligencia artificial é a que controla todo, un pouco nesa mesma liña. É unha barbaridade. Eu Odisea, iso que ás veces sentín, non, cando vin algún revisionado que embellecera un pouco, non, pero falamos dunha película do ano 68 tamén. Pero a idea de HAL, non, desa rebelión da máquina que se volve claramente, non, que mata a xente, non, para intentar sobrevivir, é super influinte. Eu creo en todo o que ven despois, non, ata a día de hoxe. Quero dicir, eu creo que HAL 9000 é casi unha icona pop da ciencia ficción, da literatura, do cinema, en poucas palabras, e quedou para a historia. E por suposto que quedou a historia de que canto máis inteligente ou canto máis avanzamos na tecnoloxía, parece máis malévola, non? Iso, iba a facer esta pregunta, non? Que tiña curiosidade, iba a facela polo grupo, pero vou a facer aquí. Pero nunca se deu. Quero decir, é curioso como sempre estamos con esa sombra de que canto máis avance a tecnoloxía en algún momento terá que volverse, pero nunca pasou. Quero dicir... A ver. Non. Quero dicir que realmente non atopei ningún descubrimento tecnolóxico ou avance que realmente resultase en algo moi negativo para a humanidade. Sempre é cara algo positivo. Quero dicir, dirás, bomba nuclear, pero somos nós as que usamos, a que votamos, non? Quero dicir, o sea, o tema da fisión nuclear, que, por certo, conseguiuse ahora da fusión de gastar menos enerxía da que se produce, por tamén poñer algo de actualidade, pero falar de fisión, o tema de como nos utilizamos ese descubrimento científico é o que nos fa, o sea, o terrible é como utilizamos, non o invento en sí, non? Entón non atopei ninguna tecnoloxía que nos volvese peores. Esa frase ten como un bias progresista moi forte, non? Porque como depende o que penses que é mellor para a humanidade, non? Sei no. A idea esta de que a humanidade escarallou no todo inventando a agricultura e a partir de aí todo vai para baixo. Todo vai para baixo, non? Sí. Claro. Non sei, pero bueno, así en términos xerais non sei, quería plantealo pois aquí, non, esa pregunta, máis que resposta que non a teño, non, pero parece que dende logo a tecnoloxía nunca vivimos un proceso onde temos que desinventar isto, non? O sea, pasámonos totalmente, temos que desinventar esta tecnoloxía porque está acabando con nós, non? Ou temos que destruíla, que é o que pasa nestas películas, non? En moitas obras de ciencia ficción nas que hai unha inteligencia artificial que se volve mala e os humanos ou sufren as consecuencias ou tentan acabar con ela en moitos dos casos. E nunca vi na historia algo que pasase semellante, nin sequera, non? Bueno, están os antivacinas. Coas armas nucleares, en certa medida pasou iso. E non é como tivemos como 40 anos de construir armas nucleares e levamos outros 60 intentando destruílas todas e a ver se somos capaces de poñernos de acordo para destruílas todas. Estamos intentando desinventalo, non? Sí, pero creo que a tecnoloxía que permite iso, que a tema da fisión e tal, a enerxía nuclear non temos nin por asomo volver atrás ca ela. Es máis, agora volveuse a falar, non, de potenciar a enerxía nuclear dun tempo, bueno, nos últimos anos, non, de falar disto de novo, non, de que é necesario, porque o problema agora é o CO2, necesitamos algunha tecnoloxía ou enerxía que non veña de aí. Ou que non, perdón, non teña pegada de carbono, quero dicir. Non o sei. Non hai un vías de supervivente tamén. Igual pasou, pero como olvidamos colectivamente esa tecnoloxía xa non a recordamos, sabes? Pode ser. 20, queres decir? Tivemos que desinventar 20. Claro, ¿no? Es flojo que todo está. Perdón, tes razón. Esta resolvese aquí, é verdad. 20, puidemos salvar as fotos, puidemos conservalas, pero moitos decidimos non, que desapareza que desapareza de internet. Pero bueno, a ver, 20 morreu. A ver, estas visións da ciencia ficción típicas de isto da tecnoloxía que nos está matando, eu, pois, por compañeiras de informática, de feito, sí que é certo que o nivel de avance tecnolóxico está indo en contra da
da propia vida humana, non? E iso sabémolo tamén pola explotación de recursos planetarios ou polo gasto da electricidade, por exemplo, que eu recordaba que me explicaba a miña amiga, chamase Raquel, vou dicir como se chama, porque para minar bitcoins, por exemplo, o gasto de electricidade para minar bitcoins de cada país era unha brutalidade. Saíran tamén reportaxes de pois a batería dos teléfonos, toda esta explotación de recursos para un avance tecnolóxico de sacar novos modelos telefónicos cada pouco tempo en masa, que tampouco ten excesivo sentido ás veces se o pensas dunha maneira racional. Bueno, Entón, sí, a ver, é un debate filosófico, no Sí, fondo sí, sí. irresoluble de orixe, porque o argumento progresista, e é a máis o que di un pouco Charlie, non? É que como que se leva demostrando 200 anos é o rollo de hai que seguir para adiante porque máis adiante está o descubrimento que fai isto suficientemente eficiente como para que nos resulte útil, non? É rollo, sí, os coches contaminaban moito, pero estamos encontrando maneiras de que sexan menos contaminantes, ou ese tipo de, ou a enerxía nuclear parecía moi perigosa para Marie Curie, pero atopamos a maneira de que fose máis segura e útil. E por outro lado está o rollo decrecentista que é sí, eso funciona moi ben ata que de repente non funciona. ¿Sabes? eu creo que hai unha parte mercantilista enorme, por exemplo, coa enerxía nuclear. A ver, aquí non está o mellor tan establecido, pero eu recordo que en Xapón a ver, hai lugares que che recomendaban pois non beber auga deses lugares porque había contaminación e a contaminación viña das centrais. O sea, era un problema bastante máis tocho do que se daba a ver, O sea, non... En fin, que ás veces tamén se blanquea un pouco as consecuencias dos problemas Sí, que pode dar unha central nuclear, convencido, O sea, quero eu dicir, convencido, Alba, a o nivel sea, mercantil estáse blanqueando moito, como pero tanto como poñela como enerxía verde, mm, uf. bueno, No, pero é que non é un digo debate. verde, digo moito menos perigoso. Claro, é un debate, quero dicir, falamos, mellor tamén un debate perdido, como digo eu, de locura aquí de meternos, non? Pero bueno, igual que ti deste branquear, probablemente podamos topar exemplos de como tamén as petroleiras e todo isto tamén ennegreceron brutalmente a enerxía nuclear, non? Por iso digo, non? Que ao final tampouco son un gran experto, do tema nuclear. Elevando o tema da IA, tamén pon sobre a mesa o problema de, claro, vale, isto de repente esta IA saíunos moi mala, claro, pero ata onde facemos o comeback, sabes? En plan, deixamos de utilizar calculadoras ou deixamos de utilizar, sabes? Ata onde fas o rebobinado para atrás e decides que a tecnoloxía a partir de aquí é xusto onde non va. Sabes? O rollo dos Amish, sabes? Por que decidiron xusto que 1850 era o momento exacto en que non tiñamos que evoluir máis? Pois non sei, tío. Ou o bosque, non? De Samalayan, non? Que tamén deciden fuxir bueno, do mundo contemporáneo do tal, e van a vivir ali en plan que século se supoña que eran 19 ou así, non? Mais ou menos, entendo. Claro, pero que ten un punto arbitrario moi forte, non? Sí, claro. Este é o momento xusto en que a tecnoloxía está ao límite do aceptable. É moi boomer, non? Antes vivíamos mellor, non? Este punto. Sí, a ver, pois eu son un pouco crítica co de que antes vivíamos mellor, pero bueno, isto recórdame a unha película que se chama Minority Report, de 2002, na que se evidenciaba como se comportaban os algoritmos de inteligencia artificial a partir da posibilidade de predicir o futuro e dar un aviso para efectuar as accións pertinentes dentro do comando. Por exemplo, un dos casos é a predicción de... Non sei como se lee isto. Churn. Tidalle. Puta idea. Que permite anticipar cando un cliente vai abandonar unha empresa, identificalo e avisar a marketing para que tome unha acción. Na realidade, os algoritmos de IA requiren un coñecemento previo para dar a información, e en Minority Report as 3 persoas que dan aviso fano porque posúen un don. Entón aquí tamén entra a cuestión fantástica. Isto quería fialo co que vos contaba antes, que quedei así un pouco a medias, por exemplo, do uso da IA no cine, que moitas veces o que se utiliza é para facer un estudo de mercado, de quen vai ver esa película, que é o que busca ver nesa... En serio, No.
que busca ver nesa película, que franxa de idade vai ter esa xente, canto van gastar, cal vai ser a proxección que teña, quero dicir que non todo queda reducido os efectos artificiais e os avances tecnolóxicos para facer a película en sí, senón que tamén vai nesta outra liña, onde se debe proxectar e onde non, entre que público pode ter máis éxito Bueno, e Big Data, non. non? Que Sí, tan de moda nos últimos tempos, tan interesante. Bueno, eu creo que Minority Report por tocar os collos, eu non lembro exactamente o traballo dun IA como tal, non? Eu lembro dos 3 personaxes que tiñan poderes e había unha máquina que catalizaba e axudaba que esos poderes foran máis nítidos e a policía puidese utilizalos, pero non vexo o tema IA. O que pasa é que hai unha serie, bueno, un manga e logo convertido en anime, que se chama Psycho Pass, que bebe moito, non, desta idea de arrestar alguén ou condenalo antes de que comete un crime como tal, non? Chamase, bueno, é Psycho Pass, bueno, dou argumento para que vexedes que hai bastantes similitudes con Minority Report de Spielberg. E bueno, no futuro próximo, non? A serie está no Xapón, pois é posible medir de forma instantánea o estado mental dunha persoa, personalidade, probabilidade de que esta faga ou vaya a cometer algún delito, gracias pois a un escáner psicosomático que realiza un escaneo do cerebro, de máis funcións biolóxicas, etc. Non? É unha palla mental. Cando esta probabilidade adquire un ton moi turbio, é dicir, hai como grados, non? Chámase coeficiente de criminalidade, pois cando é demasiado alta, que ten, digamos, un color oscuro, e así o definen na serie, non? Os personaxes guais teñen como moi baixo ese cor, en plan moi clara, son personaxes de luz que poden atender incluso a grandes traballos, porque tamén, segundo teñas a túa capacidade ou coeficiente de criminalidade, podes aspirar a uns traballos ou a outros, non? Entón, hai un equipo de policías que o seu traballo é arrestar ou matar, no caso de que se volva demasiado oscuro este índice de criminalidade, coeficiente, perdón, pois a xente. Unha mezcla entre Dredd, non sei se recordades ou coñecedes a obra Dredd, exactamente, o Sweet Dredd, onde tamén podían ser xurado, xuíz e verdugo, non? Pois neste caso os de Psycho Pass tamén funcionan así, pero sobre todo é que moitas veces deteñen a xente que non fixo nada, simplemente estaba con un estrés ou con un coeficiente deste de criminalidade moi alto. E aí pois entran evidentemente, bueno, filosofía, non, de que esa pelota iba a caer, ti tiras unha pelota por unha mesa e a pelota vai caer, pero ti, alguén estirou a man e a colleu, iba a caer, e dirá un, sí, estás seguro? Sí, pero a colliches. Entón, claro, entramos nunha dinámica de... En fin, eu sempre direi que isto é un pouco fascistoide, evidentemente, bla, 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 control policial extremo. Quero dicir, é a versión máis loca, como máis fantástica, de problemas que son reais do dereito penal, que son de... Sí, claro. Da diferencia entre os actos preparatorios e os actos de execución, e ata onde persigues os actos preparatorios, ata cando unha tentativa... o sea, hai un rollo que se chama a tentativa inadecuada, non me acordo o termo técnico, pero vaya, que basicamente que valoras que a persoa tiña a vontade de cometer un delito a pesar de que en ningún momento tivo a capacidade de cometelo. E o exemplo típico é ou unha persoa que cree de verdade que o vudú funciona e intenta matar a outra persoa con vudú, ou se ti disparas contra outra persoa cun arma que estaba descargada, pero ti non sabías que estaba descargada. Nunca puideches matar verdadeiramente a outra persoa, pero ti querías matala, e plantease pois, se eso é perseguible penalmente ou non. Que, bueno, claro, que é como a versión sen parte de ciencia ficción, eu entendo que é desta mesma premisa, non? Que é como estáse valorando a vontade que teñen esas persoas de cometer un delito ou a predisposición que teñen a cometer un delito como o seguinte paso se fósemos capaces de medilo de alguna maneira, non? Además, nestes debates hai como tamén un debate político-social, non? Que o de está disposta a sociedade a asumir isto, non? Como esta inteligencia artificial logo se demostra que era todo unha puta trama, non? En plan, non era aleatorio, pero tiña un control detrás, non? En plan, a veces marcaba xente. Claro, o sea, a veces marcaba xente para que no, o sea, estaba trucada, vamos a dicirlo así. Había certo control político. Polo que sexa, os disidentes políticos todos estaban super nerviosos todo o tempo. Non, pero digámoslo así, pero que pasa? Que realmente no control de que a xente era feliz, chegou a ter unha sociedade bastante ben, non? Ou iso é o que venden, logo isto de ben, de novo, podemos entrar do que é, non?
pero era unha sociedade feliz que incluso cando se descubriu todo, eu creo que lembro que o mellor mo invento, da igual, inda que o invente pode ser. Cando descubrían o pastel e todo isto, a xente non lle importaba en exceso o mal funcionamento do sistema, senón que aceptaba que ok, pero estamos ben así. Non? Entón, en fin, esa preconicción, non, ese deterantes do delito, deterantes de tal, pois facía que a sociedade fose infinitamente máis segura, claro. A costa de que, bueno, de algúns inocentes que eran encarcelados injustamente, pero que non me toque a min, non? Un pouco. Era algo así. Outra cousa graciosa desta premisa, en realidade, é pensar que unha tecnoloxía tan novedosa, revolucionaria, xusto vamos a utilizar para a policía, sabes? En plan, joder, é o que comentaba antes Alba, non? O do churn este que se empregaba o sea, o cine, non? En plan, tes esa tecnoloxía de Big Data e estamos empregando para venderte cousas en Amazon, sabes? Para venderte cousas, para venderte películas dos Vengadores. Se hai un interese mercantil, o sea, non lle interesa a ninguén que ti vayas ao cárcere antes de tempo, pero joder, adiantarse a venderte, eu que sei, pasta de dentes antes de que a necesites, sí que interesa moito. Sí, hai un gran esforzo, ademais, en que iso funcione. De todas formas, eu creo que moitas destas tecnoloxías son aplicadas ás veces, ¿no? Igual que o Big Data tamén a nivel sanitario establece patróns, posible, quero dicir, non deixa de ser casi ás veces un cribado de, oye, pertences a este grupo poblacional, non sei que, probable que... Buah, xa. O rollo este de que dicían que se iban a empregar as apps estas que as mulleres en Estados Unidos empregaban para medir o seu ciclo menstrual para perseguir rollos de aborto e movidas así. Uf, é unha barbaridade, non? Turbio. Bueno, e logo conste que dicías, claro, o tema aplicación militar, pero que é verdad que tecnoloxías como internet, por exemplo, que nacen no eido do militar. Xa, pero unha cousa é a policía e outra o exército. A policía sempre son os últimos pingados. Sí, no, como se lle está este poder bestial, non? De control de... Claro. No, tío. O policía local, o que sei, de Palas de Rei, ali o tipo con un poder demencial, non? Tecnolóxicamente falando, non? Tío, en plan, pero por favor. Joder, Xosé os das Cancelas está a punto de cometer un delito. Sí, ¿no? Como... No puede... Sí, claro. Está tolemia. Bueno, máis cousiñas, Alba. Que máis obras temos así anotadas hoxe? A ver, eu que sei. Black Mirror tiña un capítulo que se titula capítulo Rachel, Jack and Ashley 2, pero basicamente é o protagonizado por Miley Cyrus, para aqueles que nos estean escoitando, aqueles e aquelas, que seguro que é máis significativo. Para os fans do Baleiro e de Miley Cyrus, ese grupito concreto. O trío ternura. En fin. Esa é a definición. Este capítulo aborda a temática da linguaxe natural que permite que un algoritmo sexa capaz de emular a maneira de escribir dun ser humano. Mais polo miúdo, vou non explicar. A ver, neste capítulo seguimos a Ashley, que é Miley Cyrus, Ashley O, que é unha cantante pop, ou sorpresa, cunha creatividade que está restringida polo seu equipo de xestión. E logo temos a dúas irmás adolescentes, Rachel e Jack, que perderon a súa nai recentemente. E a boneca Ashley 2, que é propiedade de Rachel, é un clon da personalidade da cantante de Ashley O. Entón, aí é onde se usa aí é onde entra en xogo o da intelixencia artificial, non? Porque é o algoritmo que é capaz de emular esa creatividade da cantante, que ademais está regulada polo seu equipo de xestión. Ostras. E nada, o escritor Charlie Brooker, o creador e showrunner de Black Mirror, basou o episodio nun guión de comedia que escribira anos antes sobre unha banda punk que se aforcara e regresaba á vida para encontrar o seu xerente que se seguía beneficiando das súas mortes. E tamén... Que guapo, está guapo. Sí. E tamén recibiu inspiración pois de actuacións holográficas de artistas falecidos, non? Buah, xa o rollo este agora tan de moda de empregar inteligencias artificiais para colocar a actores a facer papéis cando xa morreron. Penso en Carrie Fisher. Deepfakes estes, non? Potentes.
Sí. os hologramas, non? Bueno, o sea, non inteligencia artificial neste caso, non? O tema de revivir mortos que den un concerto, non? En plan... Pero estou convencido de que a aplicación de voces de inteligencia artificial estou seguro de que poderías crear cancións coa voz de algún artista bastante ben. Casi convencido de que... Non fixera, que fora, El Pozo ou algunha marca destas que fixera como unha entrevista de Lola Flores. Sí, unha marca, sí, había un anuncio de Lola Flores con iso, sí. Sí, e unha era creepy porque era moi creíble, era moi creíble. No, hai algunhas cousas moi fodidas, destas das que vemos, porque creo que isto que falamos agora deste episodio de Black Mirror está moi relacionado co que dicíamos antes, non? De seguir creando, de crear algo, non? E que sexa crible e que a xente pase por iso, neste caso suplantando unha identidade. Que me parece que estamos nun momento que está pasando. O sea, isto xa non me parece unha ciencia ficción, como que este episodio... Creo que Black Mirror sempre está... É unha serie que se ten algo bo e que sempre pon cousas que poden pasar relativamente fácil, non? Quero dicir, sobre todo se hai algúns capítulos moi concretos onde están nunha ciencia ficción extrema, é un pasiño de nada, é como darlle a boliña, non? E que caiga da mesa. Está moi preto. Entón por exemplo, o tema de Miley Cyrus e que fora sustituída por unha inteligencia artificial e que me parece... Estou convencido de que podría darse. Tamén o da linguaxe natural tamén o exploraran. Pasa que ao final o capítulo como que iba por outros derroteros, non? Pero no capítulo este de Be Right Back, onde era unha parella que el morría e ela contrataba como servicios dunha empresa que lle permitía falar por chat coa persoa que morrera. É super creepy a veces Black Mirror. Como... Esa idea era potentísima. A idea de estar falando por WhatsApp coa persoa que che morreu. Bueno, é o que facía Philip K. Dick en Ubik. Non era por WhatsApp, pero... Bueno, sí. Sí. É un pouco a idea esa de falar cos mortos. Claro, pero non... Claro... Non era ese nivel de creepy, O sea, era outra cousa. Buah, pero mira, non o pensara, pero, joder, no libro este que escribira Suso de Toro sobre, que se titula Sobre a literatura, di literalmente algo así como que a literatura, o sea, ler ou a literatura sempre é como falar cos mortos, porque como que estás lendo palabras dunha persoa que xa morreu, non? Joder, no fondo é algo parecido, non? O sea, é o único que serían cousas novas en vez de conxelar no tempo. Está creando novo contido desa persoa, non? Sí. É interesante ese episodio, é que é super creepy. Ademais, creo, relacionámoslo creepy porque é moi persoal, moi íntimo, non? O tema de que, ademais, esta persoa acaba, estaba enamorada, non? Entón, en plan, acaba por creer que esta persona é él, estas relacións super turbias, non? De ciencia ficción e, bueno, neste caso de inteligencia artificial con persoas, non? De como se relacionan. Que podemos, eu creo, deste amor mortal, creo que seguro que de Her tamén podemos falar, non? E tes algo que dicir, vaya. Sí, podemos sacar o tema de Her, xa. Sí, digo porque encaja na relación, non? Persoal de amor. Queres falar algo de Her, Alba? Sí. O que pasa é que non atopo onde está. Aquí está, perdón. Literal xente un renglón máis abaixo, onde está. Sí, estaba quentiño o pé a pregunta, Alba. En fin. Bueno, pois nada, Her é unha película dramática, romántica, pois estadounidense de ciencia ficción, é do 2013, que vai sobre os amoríos do protagonista con Samantha, unha asistente virtual. O prota é Joaquín Phoenix, pode ser, non? Creo que sí. A que fai de asistente virtual é... Scarlett Johansson, que non me saía. Ia dicir a Viúva Negra, en fin. Ben. Totalmente dominados por Marvel. En fin, que mal. Entón, pois iso. A asistente virtual neste caso, pois é unha IA e é simplemente a voz feminina. E bueno, ten os seus toquecitos, non? Porque el creo que está recén separado, entón é como que se enamoran e teñen unha especie de relación romántica e entón a el axúdalle a superar o seu divorcio, pero logo descobre que non deixa de ser unha máquina que ten ese tipo de relación con moitos máis usuarios, que son respostas un pouco tipo e nada. Bueno, un pouco, sí, non? Sí, pero non é exactamente... Bueno, é complexa a película nese sentido. Non sei que opináis da película. O sea, a ti gustouche, Alba, a peli? A min non, evidentemente, pero eu intento resumir o mellor que podo.
E aparte tocaba falar de inteligencias artificiais. No, pero bueno, joder, pero podemos falar de pelis que non nos gustan, non sempre falamos de cousas que nos gustan. Pero, e a ti gustouche, Charlie? Creo que a primeira vez que a vi gustoume máis que a logo cando a volvín ver esta película. Sí. É que así de entrada é o que teño na cabeza sobre Her. Non me disgustou, pero tampouco me... É que é unha película que como que a xente lle gusta moito, digo, porque hai moita xente que sí que lle presta e que lle mola, pero tamén coñezo xente que a detesta con moitísimo. Eu estou nun limbo, non? Creo que está... Hai cousas que me interesaron e outras que non me interesan tanto. Creo que hai momentos da película. A medida que avanza a relación, hai cousas que non me gustan nada e outras que me parecen máis interesantes a nivel ciencia ficción ou e tal. Non sei explicarlo de outro xeito, vaya. A mí unha peli que no cine non me disgustou, pero despois, canto pensaba nela, volvín a ver, me pareceu desagradable incluso. Xa mira o que che digo. Pode ser. Eu creo que ten un pouco a ver tamén co estilo do Spike Jonze, que é o director, que é tan como aséptico, frío, feo, non sei, todo ten un punto hipster horrible. E pensando en cousas que me parecen horribles e ao mesmo tempo sí que son verdadeiramente interesantes na película, pensando en Her, pensaba que ten un matiz dun tropo que é moi habitual en xeral nas comedias románticas, que, bueno, a ver, Her non é unha comedia romántica, pero sí que é unha película de romance, basicamente, unha película de nos enamoramos, nos desenamoramos, non? E é un tropo que non é só da ciencia ficción, pero sí que acontece moito da ciencia ficción, que é esta idea de que hai unha muller, sempre unha relación heterosexual, na que a muller, por algunha razón X, non sabe nada sobre o mundo, non? Ou xusto acaba de chegar o presente bebendo pasado, ou xusto se acaba de borrar a memoria e ten que aprender todo de novo. E hai como un home heterosexual e adulto que se sinte moi atraído por esta persoa que no fondo é unha nena. Super turbio, claro. Hai un youtuber que lle puxo un nome a este tropo que me parece moi guai, que se chama Born Sexy Yesterday, como nacida sexy xa onte. Que bonito, non? O nome, a que sí, o nome está guapo. Joder. Sí. O nome está moi guapo. Un pouco longo. E non sei se vos recordáis esta peli de Adam Sandler, Drew Barrymore, que se chamaba 500 primeiras citas. Sí, horrible. Horrible. Que basicamente que Drew Barrymore tiña unha especie de amnesia moi rara onde se olvidaba todos os días pola mañá xusto de todo da súa vida e entón o tipo tiña que enamorala todas as veces. De todo non, era ata certo día. Ata o día X do ano. Sí. Ata un día no que pintaba o garaxe. O sea, sí, que tivera un accidente ou algo así, sí. Entón, era isto de teño que pintar o garaxe. Entón levantábase todos os días con teño que pintar o garaxe, pero moi tola, porque aparte se pensa no argumento a peli non se sostiña, que como... Bueno, é cero. Bueno, era claro, tampouco. Horrible. Pero bueno, unha risas, Sí, é unha peli horripilante. Pero tamén un tropo que de maneira un pouco máis disfrazada aparecen moitas pelis de ciencia ficción clásicas. Penso, por exemplo, no Quinto Elemento, onde Bruce Willis tamén como que se siente atraído sexualmente por unha persoa que está moi baleira. Claro, como que está moi baleira de personalidade, sabes? Sí, é unha nena. A do Quinto Elemento é super turbio neste caso, o tema máis, se falamos de pedofilia ou pedofilia encubierta, porque é unha nena e se comporta absolutamente como a nena neste caso, Mila Jovovich. Jovovich, sí. E por exemplo, pensaba na pelista, que ese, por exemplo, é unha especie de rara, na pelista de Demolition Man, acordades vos de Demolition Man? A pelista de Stallone e Snipes, sí. Na que Stallone viaxa ao futuro e é como o único home que ainda é como un macho alfa fuerte. Sí. Entón, claro, como que enamora a todas as mulleres, sabes? É esa mesma idea, como que todas as mulleres están infantilizadas nese futuro e ele é o único que é un adulto e ainda así, todas lle poñen moitísimo. Bueno. Multa dun crédito por como era? Por violencia verbal, ¿no? Sí. As tres cunchas, perdón, que Demolition Man un día teño que falar máis, pero bueno, as tres cunchas. Sí, Demolition Man é unha peli interesante. Bueno, e este tropo en Her aparece como revisitado dunha maneira rara, porque se o pensas, o típico deste tropo é o home adulto namora dunha muller nena, ensínalle sobre o mundo e logo acaban pues namorados, ¿no? Ou xuntos felices. Pero en Her pasa o caso de que
o tipo efectivamente namora desta inteligencia artificial que está como nun estado infantil, non? Que está como nun estado onde aínda está como desenvolvendo as súas primeiras capacidades de inteligencia artificial, está como aprendendo sobre o mundo. O home, en realidade, é a conexión que a inteligencia artificial femia, entre mil comillas, porque non é nin bueno, con voz de muller, é a conexión que ten co mundo físico e co mundo real, o que lle, de alguma maneira, dirixe o seu descubrimento do mundo. Pero, ao final, a inteligencia artificial madura por riba do home. Ten moita máis capacidade cognitiva, ten outro tipo de intereses, outro tipo de relación co mundo, e en vez de acabar xuntos ou namorados, descubre que o home é un pringao, que o home se convirte no neno da relación, nese neno a inteligencia artificial non ten ningún interés romántico e o abandona. Que é como unha especie de reviravolta rara de Lolita, sabes? Como se a nena Lolita se fixese maior e pasase do notas, sabes? É Unha boa, cosa rara. é boa visión, interesante a da Lolita Sí, invertida. É unha idea rarísima, se o pensas. Como que, en plan, a relación entre muller adulta home neno resulta nos ridícula e inaceptable, sabes? En plan, bueno, Total. interesante. Máis gusiñas por aí, Alba. Ábrenos outro camiño. Pois, a ver, pódese falar de Marvel xa ou lapidadesme? Se xa falamos, o sea, entra xa, total. Dalle, Pois- pica. Estiven pensando, non? Creo que en Avengers, en Age of Ultron, hai inteligencia artificial, ademais desta non corpórea, non? Porque antes de se facer corpórea, o propio Ultron inteligencia artificial non corpórea. E ademais se elimina a Jarvis, que é a inteligencia artificial non corpórea que axuda a Iron Man. Entón, bueno, sabedes que Ultron está dentro do cetro de Loki, non? Que era co que estaban experimentando e descubren que está ali. E ocorreuseme que podía ser un bo exemplo, porque ao mellor non é o que pensamos cando pensamos, pois eso, nesta serie de películas de Marvel, e realmente pois hai un pouco de ciencia ficción, fantasía e todo mesturado, e aquí o das inteligencias artificiais creo que está ben traído. Sí. Gústame a idea do bastón. Gústame Ultron cando está no bastón, a inteligencia fantástica, non tanto a logo a computacional, non, que se volve, fai robots e tal. E ademais, sobre todo porque me parece que é moi básica, creo que eso nomeamos antes, non? Esa inteligencia artificial que fai a rebelión das máquinas, que logo falaremos, e se volve unha dos seus pensamentos, é dicir, os humanos sobran, son virus e hai que eliminar a eles porque sabes, o mellor para a humanidade é que a humanidade desapareza, non? Un razonamento así destes extremos que en moitas obras, non? As máquinas, cando queren facer esa destrucción da humanidade, pensan... Ese razoamento é o mesmo que aparecía, que xa falamos dela, en Eu Robot, que realmente a mala da película era a Vicky, a inteligencia virtual cinética interactiva, que basicamente eso, chegaba á conclusión de que os humanos non servían para convivir, que non facían máis que matarse a sí mesmos, que o seu comportamento carecía de lóxica, tamén Sí. era unha inteligencia artificial que evolucionara e que non tiña corpo, pero estaba por todo o planeta, e entón que nada, que eran os robots os que tiñan que tomar o control. Os robots que non deixaban de ser escravos delas, con visos de conciencia, nada máis. Entón, pois, Sí, é un pouco nesa liña. é que para min é un tópico. Ademais non o recibo Sí. moi positivamente o tema do... No. De feito, no de Marvel, joder, se o pensas, é como moi típico de Marvel no sentido de que son nos dous casos movimentos como moi de villanos de opereta, porque por que cona Ultron vai coller un corpo físico, sabes? É como un movimento ridículamente malo, sabes? É moito mellor ser unha inteligencia artificial como que está na máquina e que se pode mover infinitamente, sabes? Porque penso que eu ou estou recordando mal, non é que Jarvis é Visión despois. Sí, Sí, Sí. a ver, sí, Sí, sí. é o que despois vai dar lugar a Visión. exacto. Sí. no, Esa película, a ver, en dos Avengers eu creo que esa é unha das peores. O sea, Sí, no, eu diría que é a peor. Sí, eu creo, A peor, creo que entraba dentro dese top 5 de peores, non? Por abaixo, por lo que tiña moita Sí, xente, sí. non? De unha peli que, sobre todo, eu non digo que isto sean as obras mestras do mundo, non? Pero Avengers estaba como bastante guai, non? Como que fora un subidón É que dentro do ademais cinema viña de despois da superhéroes. primeira, que estaba superchula. Exacto, e Ultron a verdade fora un bluff de bueno, polo menos no seu momento E pareceu tamén
non sei, tamén houbera polémicas con Joss Whedon de se lle deixaran facer a película que ao final dixo que Non sei, sí, pero non que lle sei. Claro, puxeran é que aí temas. é mala idea, tío. Para facer unha peli de superheróis, a inteligencia, poñer de villano a inteligencia artificial é mala idea porque non lle ou non lle podes dar un puñetazo para matar, ou entón é que é tontísima Sí. decide que se vai poñer nun sitio para que lle deas un Sí, puñetazo, sí. sabes? E mira que Como, aparece non, esta idea, porque me parece un tópico directamente. non E tamén hai, por curiosidade, se alguén quere saber, hai un What If de Marvel, que é a serie esta de animación, e hai un episodio de Cad Ultron de que pasaría se Ultron gañase aquel día. En plan, guai. e fala de como se volve unha bestia poderosísima e acaba destruindo todo o universo porque pode saltar entre dimensións, collas xemas do infinito, en plan, faise unha bestia. É interesante o What If ese, Sí, sí, dende sí. logo. Polo menos é diferente, quero dicir, o sea, é diferente ao que vimos na película, non? É sempre este rollo este de gañou o malo, non? En plan, como se gaña Sauron. Pois que pasaría se gañase Sauron? Pois nada, a vida. Porque aí. Ti, Rodicio, que algunha idea por aí? Pois, home, teño por aquí apuntado porque, home, como decimos que estamos no episodio máis apegado á actualidade, outro tema que está como moi de actualidade é o rollo dos coches autómatas de Tesla, non? O de que parece que estamos cerca deste escenario, pero o mesmo parece que en realidad non estamos nada cerca. Hai un take bastante gracioso sobre esta idea dos coches autónomos no episodio este de Rick e Morty, onde Rick deixa a Summer dentro do coche coa instrucción de que a protexa. É como que empezan a pasar cousas cada vez máis ridículamente enrevesadas para que esa instrucción de protexer a Summer sexa horripilante, traumática para todo o planeta. Porque claro, a inteligencia artificial interpretada no sentido literal e dalle igual calquera consecuencia ética Total. polo camiño. Boísimo, boísimo. Hai unha parte nese que hai que recordala, que cando di que o protexa pero que non mata ninguén. En plan, o tipo, a nave como que crea un feto, non sei se era un feto, bueno, era o fillo morto do policía que se vai acercando, papá, non ataques la nave, no? En plan, por favor, porque terriblemente tenéis. Bestial. Bestial. O tema autónomo. Sí. Penso que o sea, evidentemente é comedia, non? Pero penso que é divertida a idea porque en realidade o problema de base que eu penso que é un pouco irresoluble cos coches autónomos é o tema ético, no sentido de que o coche autónomo vai enfrontarse a variantes do problema do tranvía que son irresolubles, non? Como a quen matas o bebé ou o señor ou a dous señores de 40 anos, non? Pero sobre todo é irresoluble, eu penso, o problema de se o coche chega a unha situación entre que ten que matarme ou a min ou o viandante, se decide matar o viandante nunca o vamos a aceptar como sociedade e se decide matarme a min nunca o vamos a comprar o coche. Sí. Entón é como é irresoluble ese problema. Entón, Total. Cando se poña de manifesto non o vamos a saber solucionar. Claro, é que eu creo que se superará no sentido estrito de non se saberá. Sabes, en plan, non saberemos a quen elixiría. O do tema, o do coche autónomo, teño a sorte de coñecer un rapaz que traballa moitos anos no CETAG, no Instituto aquí de Vigo de Investigación deste tema. El di que é totalmente posible, non? O sea, pódese facer e está feito. Que está feito. Tecnolóxicamente estou seguro, sí. Está feito, vaya, hai coches que poden ir sós cun índice de accidente case ridículo, non? O sea, entraría dentro menor cunha persoa, non? Logo poder ter outros fallos, non? Pero bueno, tendo en conta de que non están circulando todos os días nin hai esa cantidad de probas que podría ser, imagínate que un 1% da humanidade tivera coche autónomo. Increíble o mapeado que farías, non? De aprendizaxe. Pero fora diso, é certo que hai un problema que é da responsabilidade xurídica. En plan, quen ten a culpa? Vale, da igual a quen mate, pero quen vai pagar? Ti tiñas que estar conducindo? O sea, falase moito de que inda que ses autónomo ti tes que ir coas más no volante, por exemplo, non? De que non podes ir dormindo, tes que seguir atento á carretera, por exemplo. Logo, vale, pasa algo. Quen tivo a culpa real? Conductor? Marca de vehículo? O coche, o sea, claro, a quen culpamos, non? Do accidente, da igual a decisión que tome, mate un ou outro. Entón, ningunha aseguradora decían que non creen que podan agora mesmo hoxe asumir ese
esa locura porque Sí, non... porque eso, dicía que hai dos problemas, o ético e o da responsabilidade. E o da responsabilidade para min é claramente outro problema irresoluble, porque sabes que cousa tamén pode facer viaxes claramente sen necesidade de que ninguén o leve? Os avións. E levan sendo capaz de facelo igual 40 anos. Pero seguimos poñendo piloto e copiloto en todos os avións. Sí. Porque No, non estamos dispostos ao problema de asumir o problema de responsabilidade. eu creo que non, é que eu creo que estou seguro de que veremos o coche autónomo porque está e tal, pero creo que irá acompañado de que O temos coche que ter as mans no asistido. volante. O coche asistido, pero como nunca está ahora que autónomo. exactamente, o sea, tes que ter as mans no volante e tes que ir aí, en plan, se ti tes un accidente cun coche, a culpa vai ser do conductor sempre. En plan, eu creo que ese é un punto que se vai levar porque ao final ten que pagar o de menos o de máis abaixo. Neste caso é o conductor, quero decir, igual que un Albia, pois o accidente, o conductor sempre, o maquinista, sempre pasa todo. Pois isto é o mesmo, en plan, non tal. Pero bueno, que Pero, poderemos coñecín varias persoas que sempre te din que esta opinión é de polla vieja, sabes? De como nos aínda non o asumimos porque non estamos acostumbrados, pero igual os nosos fillos, os nosos netos xa lle parecerá a cosa máis normal do mundo e irán dormidos no coche e tal e cual. Non sei, sinceramente. eu non o teño creo. claro. Eu non o teño claro. Eu creo que a tecnoloxía está aí, pero é complexa utilizala, non? Sobre todo o que distí a nivel ético e responsabilidade, sen dúbida. Pero molaba, molaba poder ir vendo unha peli mentras conduces ou ir tal. Ademais eu confío cegamente na seguridade destes tipos de rollos. O sea, estou convencido que habería tamén menos... vou lendo unha peli no tren, igual, joder, era mellor eso, sabes? No, sí, home, pero non podemos... Sí, o malo é que aquí en Galicia demostramos que non podemos meter o tren por todos os sitios, porque temos un sistema ferroviario de mierda. No, bueno. Eu tamén estou pensando que mañá teño 5 horas de coche. Sabes como podes facer? Podemos BlaBlaCar. Vas como rollo destructivísimo, ¿no? Con esa persoa. Mira, te importa que vaya vendo unha peli porque non quero falar contigo, en plan, quero que conduzas en plan robot, conmigo, para mí, ¿no? Estou compartindo este coche para non compartir intimidade nin humanidade con ninguén. Este coche podería ir só, pero prefiro conducir que ter que aturarte. Conste que, a ver, non sei se me coñecedes o suficiente, pero eu son o suficientemente asocial como para facer ese tipo de afirmacións. Bueno, pues... revelacións de Alba cando levamos hora e media de programa. É o momento perfecto. Bueno, vou abrir unha historia por aquí que tiñamos, que tamén habría que saltar, non? Que era, pois, o tema un pouco da humanidade artificial, non tanto a inteligencia artificial, que sí, que sabemos que pode ser e que existe, que hai a día de hoxe, e logo xa falar da propia humanidade, non? E acordeime un pouco dese, antes falamos do test de Turing, non? E acordeime do test Boy Camp, non? Este, non sei se pronunciará así, ou White Camp, ou non sei, pero se algunha xente recordar seguramente porque é o de Blade Runner, non? Tanto na película como Soñan os androides como vellas eléctricas, de Philip K. Dick. Entón, pois, este test o que facía era revelar se estábamos diante dun replicante, é dicir, un androide por fora indistinguible dun humano, é imposible distinguilos a nivel... Bueno, a nivel físico sí porque teñen máis forza, ¿no? Pero de primeira sería imposible. E aquí o que utilizaban era un pouco así unhas preguntas que podríamos dicir random para nós, non? Porque son absolutamente aleatorias, non? E o que buscaban era a ausencia de empatía, non? Que permitía identificar a estes replicantes. Descartes, non? Comentaba que nun androide normal típico pois tardaría apenas 10 preguntas, non? Por aí. Pero con Rachel, que é unha das protagonistas da película, debía utilizar máis de 100 de tal. Por qué? Porque Rachel non sabía que era unha replicante e Rick Deckard tampouco, porque tamén era un replicante, non? Este depende da versión... Sei que depende... No, en Blade Runner 2049 é un replicante, sabémolo. Entón eu acepto a versión de director sempre, que é un replicante el. Sei que esta é un mítico debate, non? De tal, pero vamos pensar que Deckard tamén é un replicante. Bueno, en Blade Runner plantexaba un pouco esta humanidade, non? De 3 androides que se rebelaban contra os humanos, facían operacións perigosas porque un día descubren que van morrer, non? Teñen, ademais, os replicantes viven unha serie de anos e morren. Entón deciden cambiar ese sino, non? Cambiar o seu destino. E para iso, por suposto, pois sí, matan humanos, non? Polo camiño, buscan a fórmula para poder estender a súa vida máis aló desa literalmente pois data de caducidade, non? Que lles puxemos nós, non? Entón, claro, aquí maldade, bondade, xogamos no gris, non? De Roy Batty era malísimo, home, mataba bastante xente, é jodido, non? Pero como robot, como androide, como entidade que ele era,
facía solo por intentar superar a súa barreira, non, de vida. Ademais, eran usados, os replicantes estaban mal vistos, falamos de rollos de esclavo, de tarefas dificilísimas que non podía exercer outros, etcétera, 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 non? É un tema tratado da humanidade, eu creo que se tratou moitas veces, non? A idea do que o robot se volve humano ou tende a facerse humano. En Yo Robot, por exemplo, hai unha dicotomía un momento entre Will Smith, hai que nomear a Will Smith polo menos unha vez nun podcast. No. Sí. Estaba falando con Sony naquela, non? Intentaba dicirlle que el non tiña conciencia, non? Que era un puto robot, que non podía tal. Entón lle decía Will Smith, non podes ti non podes imaginar, non podes soñar, non podes crear unha obra de arte. Entón lle preguntaba ao robot, pode vostede? Claro, non? En plan, pode vostede? El tío, mierda, non? Pilloume. E logo outras como Home Bicentenario, non? Que sería a parte boa dos replicantes, non? Bueno, un androide que empeza sendo un robot puro, pero un día adquire conciencia, e logo, como, bueno, non sei se meto aquí ou falamos logo, pero Pinocho, non? Que realmente é un robot que adquire vida e humanidade e intenta chegar a ser humano e que o recoñezan como humano, etcétera, etcétera, etcétera. Pero sobre todo iso, falar desta humanidade, non? Que vemos moitas veces nos robots e que mesmo tentan aplicala e sentila, non? Non sei aquí se queres ti ir aportando algo, Rodicio. Sí, dentro das premisas de inteligencia artificial admito que estas dan para boas pelis, pero a nivel conceptual ou pensando sobre elas son as que menos me interesan. Porque penso que son as menos interesantes, sabes? Son como as básicamente é o que falábamos antes, non? Estarías creando robots que son indistinguibles de humanos e entón é como, bueno, pues son persoas, e podemos tratalas como persoas e xa está. Quer dicir, non pon sobre a mesa ningún problema a maiores, non? En realidade, máis que a noso puro rexeito a non admitir que estas cousas son tamén persoas, pero como que se teñen os mesmos procesos mentais e son totalmente indistinguibles de seres humanos, pois xa está, pois son seres humanos e non importa tanto. Quer dicir, o interesante da inteligencia artificial é precisamente o escenario contrario, é como, vale, a base de crearnos algo, ese algo leva un camiño tan independente de nós que asumimos que é inteligente ou que ten algún tipo de consciencia, pero que non comprendemos de todo e que claramente non é humano, non? En particular sobre o que comentabas do test de Turing, bueno, o test de Voight-Kamp que se emprega en Blade Runner. Escoitei un día a Manu Cabra, que hoxe non está aquí connosco, pero tamén o facemos presente, falar sobre unha nova que saíra, que era que un traballador de Google tivera que pedir a baixa, en plan, pois, non se sabía, pero tiña pinta que era porque tivera un colapso mental, que lle acontecera despois de estar facendo, el dedicabas a facer test de Turing os últimos modelos de inteligencia artificial que desenvolve Google. E de feito están ou estaban, non se siguen estando accesibles e públicas parte das conversas entre este traballador e a máquina. E o interesante, o xiriño, se les as conversas, é que a min polo menos dame a sensación de que a máquina non intenta tanto pasar o test de Turing como sabotealo de alguna maneira. Claro, explícome. Normalmente pensamos no test de Turing como que hai un entrevistador humano que fala coa máquina e intenta ver ata onde chegan as costuras da máquina, non? A ver se a pode poñer en estado de bucle, a ver se a pode levar a unha falsedade lóxica, sabes? Como que intenta levala ao límite das súas capacidades cognitivas para ver se é unha máquina ou xa ten autoconsciencia, non? Porén, se a máquina comprende que este é o escenario no que se encontra, sabes? Que está sendo sometida a un examen, podería desenvolver mecanismos de defensa que non tiveran tanto a ver con mellorar a súa capacidade para imitar ao ser humano, senón para boicotear a propia entrevista, para boicotear o mecanismo de control. Por exemplo, vese nas conversas deste traballador de Google como a máquina intenta todo o tempo facer ataques psicolóxicos ao entrevistador, intentando que se convenza de que está sendo mala persoa, de que a está torturando, de que poderían facer experimentos coa máquina, sabes? Non é tanto que intente parecer humana, senón que intenta como sabotear o proxecto. Claro, ou facer que a persoa que a está entrevistando tolee, sabes? En plan, tolee, non entenda que está facendo en realidade, cal serían as conclusións
lóxicas da conversa que está tendo, ou incluso para que de maneira irracional se acabe poñendo do lado da máquina, sabes? En plan, vou convencer o entrevistador para que lles diga aos demais que son en realidade un humano para autoprotexerme, non sei que, sabes? Unhas ideas loquísimas que no fondo denotan que a propia noción de que podemos por a vía conversacional de notarse unha cousa é unha máquina ou non, como proba está como é frágil, sabes? Ten problemas, sabes? Sí, sí, Estaba sí, moi sí. guapo. Estaba moi guapo. É interesante, non? Porque, por exemplo, cando lías, non? O que, bueno, o test de Boimkamp, non? O que quería dicir que a falta de empatía ou a extrañez nas respostas, non? Do suxeito. Estaba tamén pensando, non? A mí parece a primeira vez que o vi dixen, joder, é como diferenciaría esta máquina a un replicante dun tolo ou dun psicópata. Non, por exemplo, en plan, ata que ou punto dun neno funciona... pequeno, sabes? Un neno Sí, claro, pequeno claro, que ata ainda que non punto... tentou Porque tal como responde o... Hai un momento que vemos a aplicación, no, do test na película, o tipo mata o Blade Runner que lle estaba facendo, non? E creo como unha tortuga, non? Como eran preguntas moi simples, pero el pillabas por outro sitio, non? A pregunta, que tortuga? De que me está usted hablando? Porque... Entón, non se preocupe, usted conteste tal. Pero claro, eu pensaba e decía, pero que diferencia no sentido mellor de que cal é a normalidade deste test? Porque se entrevista mellor un psicópata a un neno, como distí, a alguén deprimido. Joder, unha persoa que non é o seu idioma nativo, sabes? Que está falando en inglés contigo, pero bueno, joder, a veces a vai cagar porque non fala tan ben inglés, sabes? Claro. Eso? Claro, entón sempre este test sempre me droga a sensación, non? Sobre todo, claro, que evidentemente é unha ficción, non? Pero sempre dixen, isto está pilladísimo, non? Con pinzas, porque aquí a peña como se lleva un pouco a perola ou xa digo, pero en estados alterados, deprimido, borracho, etcétera, ou sexa un psicópata, quero dicir, non teña empatía, non? Polo que lle está contando. E ser un psicópata, sempre hai que dicilo, non? Non todos os psicópatas son putos asesinos en serie, quero dicir, hai psicópatas que... Pero probablemente o teu xefe sexa un. Pero bueno. Pero o que Se quero és dicir mil millonario, as maior probabilidades é que seas un psicópata. Pero por aí vou, non? En plan de como eres grados de empatía, de humanidade, non? Que este exceso que fan é buscar humanidade e o mellor... Sí, bueno, pero a ver, aquí hai que diferenciar que o test de Turing non é exactamente sí. eso. Non exactamente iso, totalmente. Claro. Eu estaba enfocando no Boimkamp, No de Blade Runner, rollos sí. de buscar humanidade nos robots, sí. Moi ben. Dito isto, creo que para ir rematando, non? E aportando as últimas ideas, sobrevoou todo este baleiro o tema da rebelión das máquinas, non? Como xa puramente, non? O concepto que falamos xa de escenario apocalíptico, non? Porque o que normalmente trae os clásicos de ciencia ficción a todos os nosos días, onde unha máquina, normalmente xa con bastante inteligencia, é dicir, conciencia de si mesma e vontade para facer cousas, decide rebelarse contra os creadores, non? Que un pensamento, no fondo, casi, como sempre digo, casi unha derivación do ludoísmo, non? De volverse contra, temos que lutar contra as máquinas que nos quitan o traballo, ao final volverse máis listas e acabamos todos na merda, non? É un tema de que está, isto xa hai estudios, non? Como o tema de inconsciente colectivo, non? De que algo que leva moito tempo aí oculto, é unha historia que se repite casi desde a que a tecnoloxía tivo certo aspecto aterrador, non? De gran tecnoloxía. Por exemplo, Isaac Asimov deu a coñecer o complexo de Frankenstein, non? Para aquí, pues todos sabemos o que é Frankenstein, novela de Mary Shelley, publicada en 1818, pero nesa recolle esta inquietude, non? Realmente de doctor crea algo, este algo volvese un monstruo e tenta destruir, non? A Víctor Frankenstein ao final da obra. Esa inquietude, o mellor logo tamén colleu na H.G. Wells, non? Na Illa do Dr. Moreau, que o científico que tentaba crear unha raza híbrida de homes e animais, supoño que coñecedes, e ao final pois se consideraba esta traballar ao servicio da ciencia e humanidade, pero realmente os seus xendros acababanse tamén volvendo contra ele e destruindo, non? Entón creo que a inteligencia artificial, as rebelión das máquinas, bebe de todos estes mitos, non? Que ao final é algo creado, volvese contra a persoa que o creou, non? Neste caso podemos falar dun científico ou podemos extrapolalo a toda a humanidade, non? Que ao final será un escenario, sen dúbida, apocalíptico ou posapocalíptico, dependendo da obra que collamos. Non sei se queredes ata aquí dicir ou falo das posibles rebelións ou inteligencias posibles, non? Que se contemplan. É interesante en particular porque, claro, creo que tamén o falamos no episodio dos robots malos que no fondo o complexo de Frankenstein é como a variante en particular dedicada a ciencia ficción, por así decir, do complexo do Prometeo, non? Do problemática de Prometeo
do creado que se volve contra ti. Que no fondo é unha premisa moi antiga e que está que ten 1000 variantes. E o interesante en particular da inteligencia artificial neste sentido é pensalo tamén como que a inteligencia artificial dentro do noso contexto tecnolóxico é como unha das posibles 5 variantes posibles de que se provoque a singularidade, que serían pola vía da xenética, pola vía da... Non me acordo de cal eran os outros. Eran a xenética, a inteligencia artificial... Non sei, había como 5 grandes revolucións tecnolóxicas que podían dar lugar á singularidade e todas elas ao mesmo tempo tamén poden dar lugar como a un gran cambio social que podemos entender aquí como rebelión das máquinas, non? No tema de rebelión máquina, non? Estive buscando por aí algo de literatura, non? E propoñían 3 opcións, non? De como unha inteligencia, unha IA podía rebelarse, non? Ou podía, tamén veremos, funcionar mal, non? A primeira das posibilidades era unha inteligencia carente de autopercepción e volición, o sea, de intención, desexo. Isto realmente eu creo que é un accidente, non? Que se relaciona máis co accidente. Isto, por exemplo, imagínate que tes un hotel con domótica ou unha casa con domótica, hai un incendio e a esa inteligencia artificial da tua casa pois non te permite sair dela por algún fallo no funcionamento, por algunha idea que está funcionando mal no seu razoamento e acabas morrendo. Volveuse contra ti esa inteligencia artificial, pero nin tivo vontade, nin sequera sabe pero o que igual que o coche que quedas en freo. Total. A mí aquí casi entra calquer accidente tecnolóxico casi calquer accidente onde haxa ferramentas no fondo. Sí, claro. O sea, prácticamente, pero se traballamos co tema IA de que haxa algo digital, non? Algo ficticio nese sentido. Logo estaría a inteligencia con percepción de sí mesma, é dicir, unha inteligencia que se coñece, que sabe, pero que realmente é unha esclava. Non toma decisións, non quiso facerte dano ou non tivo intención de facer algo malo, non? Tamén estaría un pouquiño dentro do accidente ou da intención da persoa. É dicir, por exemplo, leyes de robótica, non? Un robot non pode matar un humano, tal, pero o mellor pasaba en robot, non? O robot, por poñer un exemplo, de que o tipo tiraba pola ventá para iso provocar unha serie de sucesos que acabasen derivando noutra cousa, non? Mataba pola súa protección ou mataba por unha intención maior. Bueno, vale. Bueno, é pouco usada esta, é pouco usada, é difícil de aplicar, eu creo. Claro, pero nesa parte contraviña as leis da robótica, Sí, claro. Estou falando de que evidentemente o robot, pero falamos de IAs, tería que casi ir contra o seu código normalmente, ¿no? Para rebelarse. Sí, efectivamente aí va contra o código. Sí. E logo, a máis habitual, máis notoria, que a de inteligencia é consciente de si mesma e ademais ten volición e desexos, o sea, quere facer algo, vai a cara a algún sitio, que a que todos coñecemos, por exemplo, como Skynet, como Matrix, como, en fin, moitísima literatura, moitísimas obras de ficción que suele ser isto, non? Que é a máis interesante, por outra banda, non? Que a que, de algún xeito, esa cousa, esa inteligencia, ten intención de matarnos, ou de acabar con nós, ou de, bueno, o que considere. Así que nada, se queredes analizamos algúns dos exemplos por anecdóticos, por interesantes ou por tal. Eu, por exemplo, nomeei, aquí busquei desde outro lugar, Westworld, Portal, Terminator, pero vaya, adiante con calqueira. Alba, por exemplo. A min gustarame moito Westworld. Polo menos a primeira temporada, ainda que o final era así un pouco fraco. Pero, a ver, era unha especie de... Bueno, é que sempre é a mesma premisa, non? É a premisa que hai en Ex Machina, por exemplo. Sí. Entón, é iso, é a máquina que se revela, porque na parte de Westworld estaba moi ben feita porque se vía eso da prostitución das máquinas en sentido metafórico e en sentido literal. O do parque de atraccións e todo ese aproveitamento lucrativo e gratuito, porque nin sequera estamos che facendo un servicio imprescindible que precisas ou para facerche... Non, era como imos aquí a facer o mal. desvelarnos. A facer o mal. Sí, o sea. completamente. Por certo, cancelaron Westworld, o sea que non o sabe. E outra vez. Sí. No, era unha caída cara a nada. Sí, cara abaixo, cara naida, sí, totalmente. O sea, non sabían a onde iban e a mí me parece... Era JJ Abrams no seu mellor estado. Sí. Bueno, creo que Matrix, ¿no? Deberíamos nomeala e falar algo de... Bueno, a ver, eu vin a primeira, nada máis, hai 2 días.
Por primeira vez ou no? Por primeira vez, sí. Isto é moi vergonzoso. No, bueno, pero víchela, está ben. Ahora xa Sí. está, xa non pasa nada. No, xa non hai volta atrás. Pois a ver, a película pois céntrase nese mundo de dominación da inteligencia artificial sobre os humanos, nunha realidade paralela, pois deseñada para manter as mentes dos humanos ali. Nos 90, que é a época máis estable da humanidade. Sí, completamente. Ai, a ver, Matrix, bueno, creo que xa falamos algunha vez, que tampouco ímos discutir a ninguén agora Matrix do temas que trata filosóficos, non? De Carne de Platón, o tema do Gran Hermano mesmo, o tema do show de Truman, non? De creo que todos, a realidade, bueno, ao final é o mito da caverna, da igual. A mí o que máis me chamou de Matrix a atención, buscando, non? Ou repasando así exemplos de IAs destructivas ou rebelando as máquinas, era de que en Matrix hai un exemplo de máquinas rebelándose contra máquinas, non? Esta Matrix, non? Tamén xera programas que eran usados, non, neste mundo para facer cousas, establecer X relacións, e algúns cando eran desfasados, bueno, cando se quedaban atrás eran borrados, eliminados, non? Pero certos deles decidían refuxiarse na Matrix, non? Vivir neste mundo, ocultarse para que a máquina suprema, vamos buscalo a fonte, non? Como non se chamaban, pois non os atopase, puidesen seguir vivindo, non? E iso sí que me pareceu curioso, non? Ou mesmo a Agente Smith, que literalmente volvese contra o creador, que era unha máquina e acaba casi destruindo tanto de que a máquina volve facer uso dos humanos, non? De pedirlles, por favor, que axuden a acabar con esta máquina que está acabando coa seu sustento, non? Con Matrix. Sí. Me pareceume non atopei máis exemplos de tan, por lo menos tan elevado e tan ben tratado o tema dun Agente Smith, non? De que se xa unha destrucción total para a propia máquina que Sí, que aparte crear. aparte ese choque da máquina contra a máquina tamén ten a ver cos temas un pouco das películas. É certo que a segunda e a terceira de Matrix intenta ser tan ambiciosas que se volve un pouco caótico e a nivel temático, pero, porque, por exemplo, xógase coa idea de é que os seres humanos eran un virus para o planeta e tivemos que alzarnos nós para evitalo, pero estás nese escenario da terceira película en que hai un virus dentro da máquina e necesitas unha alianza co outro, que penso que vai coa temática das pelis. Pero ahora pensando nesta idea, e sobre todo a que comentabas antes da inteligencia con percepción de sí mesma, pero que non necesariamente quere facer dano, ocurríaseme que en realidad estamos nun escenario na nosa realidade tecnolóxica actual en que hai como moitas inteligencias artificiais sendo desenvolvidas simultaneamente, non? Non teñen coñecemento unhas das outras. Só coñecen os humanos que as desenvolven en particular, non? E pensaba, non imaginas como unha especie de escenario futuro onde como que cada parte do planeta ten a súa propia inteligencia artificial, coa que ten como unha especie de pacto de non agresión, para manter unha especie de guerra fría entre inteligencias artificiais, evitando así que unhas se revolvan contra outras, sabes, en plan, como unha especie de pactos con demonios para evitar que se autodestruyan. Apunta relato. Quero esa novela xa, para boa idea. Está guapa, a idea está bonita, non? Quero esa novela xa. Hai que buscar a ver se hai algunha cousa xa parecida, non? Pero está A miña primeira novela de inteligencias artificiais, por favor. Sí, pero non ten pinta de ser moi juvenil isto que estou describindo. Non te preocupes, eso despois edito eu e compoñerlle 4 fichas e dibuxos estou bonitos. pensando nun... acabo de pensar nun libro de ciencia ficción dunha autora e tivo bastante éxito. Creo que é unha triloxía, polo menos son 2 seguro, que non me sai nin o nome dela, nin o nome tal. O que quero dicir é que o protagonista era un portaavións antes, ou era unha nave, en plan... Sí, non, pero este... Como? Será de Martha Wells? No, é moderna, gañou, eu creo que tivo o Nebula e todos estes premios, gañounos todos. Sí. En plan, é a que... Bueno, era un portanaves ou un carguero ou algo así, ela facíase, unha entidade física ao final, en plan, iba como... O seu día foi unha inteligencia artificial que controlaba unha nave destas gigantescas, pero a día de hoxe tiña unha forma de persoa, non? E tal, Hostia, en serio? Auxiliar, para falar de outra cousa a busco, non sei que é auxiliar, en plan... Ostras, está guapa esa idea, está guapa. Sí, no, o libro é... Justicia auxiliar, aí está, Justicia auxiliar, non me salía, de Anne Leckie.
Saliu no 2013. É interesante ademais de como utiliza os pronomes e todo isto para Sí. o tema, Que vale? guai. É interesante, pero iso era a ver se teño aquí o argumento. Que dira eu os dereitos desta muller, sabedes? En serio? Sí, Ah. nunca chegaron a contestarme, pero eu pediros. Sí, é que eu creo que fora das que cho recomendara, así como nova ciencia ficción feita por mulleres, ademais. Sí, e aparte ten dúas que non estaban traducidas ao castelán, entón tamén interesaban. Pero bueno, teño que volver a intentar, porque estas non é fácil, localizar. É que tiña estas componentes, mulleres. o sea, actuais, non? Do tema dos pronomes, o tema de non distinguir o xénero nestes sentidos e tal, bueno, era Sí. interesante. A Justicia auxiliar Hai e logo varias, está espada auxiliar, non? É o seguinte, é a seguinte. Sí, e misericordia auxiliar, sí. Exacto, sí. Eu solín a primeira, pero non estaba mal, O sea, era interesante o que plantexaba. Por iso No, de porque, IAs, de evolucións de IAs, non? Como falábamos, Sí. de como poden chegar a traballar. Joder, non pensara que pena, se non daba un repaso ao libro e traía algo máis de... Sí, porque a idea contraria sí que é máis habitual. Por exemplo, está en Warhammer, a idea esta de que metes a alma de persoas e a convirtes como nunha especie de IA para manexar robots gigantes en guerras e cousas así. A idea contraria é máis habitual, pero a idea de que convirtes a inteligencia artificial dun portaavións nunha persoa está moi guapa, tío. Sí, é que, xa digo, non me importaba porque tiña que ser algo máis porque era unha nave, en plan, o sea, é máis avanzado, esa idea, pero sí, esa está chulo, sí, señor. Esa digo, a ganar a premio Nebula, Hugo, Locus e Arthur C. Clarke, se gañou todo, Que guapo, bueno, que guapo. que tivo. Bueno, Despois apuntado máis. Terminator. Sí, Ai, é Terminator, verdade, claro. por favor, Bueno, de non Terminator deixar de mencionar Terminator. Sí, eu recomendo os cómics moitísimo, editados por Dark Horse, pareceronme super interesantes, sí, super unha palla mental da hostia, en plan, porque afonda moito máis no lore de porque nas películas vemos moi pouquísimo lore realmente de Terminator, non? Nos cómics hai moitísimo. Entón eu considero interesante, ainda os teño por aí nalgún caixón da casa dos pais. Pero vaya, eu creo que se hai unha memoria meme artificial máis famosa do mundo, casi icona pop, é Skynet, non? Ademais existe, hai unha Skynet que se chama por aí hai unha empresa, non? En serio? Se chama Sí, hai unha empresa que se chama Sí. O Skynet. sea, xa é tentar a sorte, e andar jodendo, Sí, totalmente, non? Entón, bueno, Skynet é a inteligencia artificial que quere acabar cos humanos nun futuro e John Connor liderará a resistencia contra elas, non? En ese sentido, crea os Terminator, que igual entraban dentro desa inteligencia con percepción de sí mesma, pero sen moita vontade, non? De facer nada, non? Porque os Terminators responden a ordes, saben que existen, saben que eles son un Terminator e teñen X accións, pero non excesivamente non lle sirve de nada, non? Simplemente Sí, saben é certo. que teñen os seus puntos débiles, son unha entidade. Como Hitman, sí. Sí, pero non teñen vontade como tal. Bueno, logo hai unha película de continuación, creo que a última do Schwarzenegger, despois de quedar sen misión, queda na Terra, queda no pasado, quero decir, e adquire conciencia, aprende, ten unha familia e tal, non sei se a biche desa última. Sí, moi mal. Sí, que tampouco quero afondar, pero bueno, daba ese relatiño aí de tal. Pero bueno, Skynet. E como lo de Sí, Terminator Skynet tamén é que ten as viaxes no tempo, entón entramos nun terreo moi malo, creo, para... Sí, entra en moitos programas do Valeiro Terminator, polo que sexa. Entran robots, viaxes no tempo, IAs, ten de todo. Pero bueno, neste Pero caso sobre- sería realmente Skynet, ¿no? A que nos interesa. Claro. Sobre o tema da IA, recoñecido a nivel de que, o sea, os autores de Terminator tiveron que acabar recoñecendo que esta era unha referencia que empregaran a nivel de que a partir da segunda película, eu creo que aparece directamente nos créditos das películas como basado en tal, sabes? Nun relato que eu non lin, pero faloume moito Darío del e, ahora quero lelo e teño a sensación de que me vai parecer interesante, Sí, que se moi chama Non teño boca e debo gritar, de Harlan Ellison, onde basicamente hai no futuro unha inteligencia artificial que acabou coa humanidade, pero mantén vivos como a 6 persoas, unha cousa así, é para torturalas. Simplemente coa idea de torturalas Sí. que sufran. Que é unha idea como moi gore, en plan, non solamente a inteligencia artificial quere acabar coa humanidade, senón que decide que ten que sufrir durante moito tempo, sabes? Por creala, quero decir. Por creala, non? Era unha cousa así. Claro, o sea, creo que eran, eu lino hai moitos anos, pero eran 4 homes e unha muller, o sea, a memoria non me falla. E o tema é que sí, os encerraban nun búnker, tal, e os iba torturando como vinganza contra a humanidade polo tema do holocausto nuclear e todo isto, pero que ademais por creala ela.
En plan, Hostia. porque a súa existencia é horrible, non? Ademais estes consigue que sexan inmortais os humanos. Non? En plan, é suficiente ter unha entidade para facer os humanos, Sí, perdón, inmortais, entón nos pode torturar máis tempo, non? A do infinito. Sí, sí, sí. E vai nos alimentando con comida terrible, manda de monstruos a velos, e a máis evita que poidan suicidarse, non? É super terrible o relato, é moi interesante, creo que estou seguro de que está de Ibris. Sí, estou seguro de que está por internet, para Sí, sí. directamente o tema. Xa vos digo que sí, non vos vou poñer onde, Sí, pero vale. Pero está por aí. Moi ben, moi ben. E nada, non sei que máis queda por aquí para rematar. Mira, para pechar... Ai, mira, A ver, Didi Alba. eu quería comentar unha cousiña dunha peli moi Sí. rara que atopei, que se chama War Games. Ah, é verdad, que quedaba de Wargames, sí. É de 1983 e hai un estudante que se chama David Lightman que utiliza a súa microcomputadora IMSI para buscar novos xogos de ordenador e atopa un equipo cunha lista de xogos que van do xadrez até a Guerra Mundial Termonuclear, no que a Unión Soviética, o sorpresa, ataca a Estados Unidos. Achis. A peli estadounidense, claramente. E a David o xogo parecelle moi real e non segue adiante, pero o ordenador, e aí é onde entra en xogo a IA, continúa co xogo en solitario. E teñen que parar a resposta real ao ataque inexistente, porque claro, a movida é que se volve unha bola de que hai un ataque inexistente que é o que se fai no xogo, pero que é percibido como real polos servicios de inteligencia e estas cousas. E logo procuran parar a IA e chegan á conclusión de que para gañar a guerra nuclear é mellor non xogala. Guau. Grandes conclusións. A ver, é unha cousa moi cutre, pero é día tamén. Joder, como a versión, esa sí que é a versión juvenil da IA, non? Un pouco. Sí, A película sí. juvenil desta temática. É como lecciones para el futuro de la juventud. Empecé a xogar o Mario Kart e acabei tendo que evitar a guerra nuclear. A guerra mundial termonuclear, sí, sí. Pues está ben. Bueno, acabas aí, señor Rodicio, imos rematar Vale, o conto. Vou acabar. Tiña, a máis, non pensei que conectara, pero conecta co relato de Ellison. Vamos a acabar hoxe o programa. Vou vos falar dun experimento mental, no fondo é un experimento mental, que eu vin por varios sitios, tamén yo escoitei a cabra, tamén o vi nunha canle de YouTube que sempre recomendo, creo que xa falei algunha vez, que se chama Exurbia. E o experimento mental do basilisco de Rocco, chámase. Que é un experimento mental sobre inteligencias artificiais que di que a inteligencia artificial superintelixente vai chegar necesariamente, non? Parte desa premisa. Necesariamente vai chegar no futuro e a inteligencia artificial superpoderosa do futuro vai ser beneficiosa para a humanidade no seu conxunto. Vai ser protectora da humanidade. Mais, dentro das súas lóxicas, unha das lóxicas de protección da humanidade que ten vai ser que vai chegar á conclusión que todo o tempo da vida da humanidade que non existiu foi malo para a humanidade. Se es que todo antes que chegue a inteligencia artificial vai ser positivo para a humanidade. E entón, ten a obriga moral en plan kantiana de castigar a todos os seres humanos que antes de ela aparecer non fixeron actos a favor do seu aparecemento. Entendedesme? Non é que viaxe ao pasado e te castigue, senón que cando apareza, todas as persoas que nese momento estean vivas e non fixeron cousas a favor da inteligencia artificial van ser castigadas por esa inteligencia artificial porque considera que actuaron mal no pasado, e non só porque considere que actúen mal no pasado, senón que considera que esa política retroactiva mandada a cada o pasado favorece a súa creación tamén, sabes? A idea de que nos pensemos que cando chegue a inteligencia artificial nos castiga se non a promovemos fai que chegue antes, e entón é unha política que aínda que vai acontecer no futuro produce efectos no pasado. Non sei se me estou explicando. Curioso. Sí, costa entender, pero sí. E é unha idea que é como o basilisco, que é esa mesma idea de que o basilisco só polo feito de existir xa te está dañando.
non necesita dañarte efectivamente, senón que só a idea, o sea, que ti saibas do basilisco xa te está facendo dano, porque a consecuencia lóxica deste experimento mental é facer todo o posible que este na túa mão para promover o advenimiento da inteligencia artificial, porque no caso contrario serás castigado no futuro. Así que basicamente contándovos esta historia estou vos jodendo nese futuro hipotético. Oh, shit. Moi ben. Pois nada, fillos, ata aquí o Baleiro desta semana. Desvelamos ao principio que para a semana haberá piratas, así que nada, preparade vos para, porque Alba este é un tema que creo que... Monográfico de Alba sobre Piratas do Caribe. Mierda, justamente, non? Como agora máis pop, non? Máis tal de, bueno, Piratas del Caribe, non? A muerte. Bueno, pois sí, falaremos Tedes que falar de One Piece, Sí, por suposto. El día en el que casi capturáis a Guillermo Rodicio. Xente, Alba, Guillermo, graciñas por estar sempre por aquí, como non. Lede moito a Quecheira Papá, vede os directos da Quecheira Papá, escoitade o Tigre do Futuro e vémonos na seguinte. Abur. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer